Moi bo día a todos e a todas, benvidos a todos os... Señor Laje, benvidos a todos os membros da corporación, personal municipal que nos acompaña, así como tamén a xente que está hoxe na tribuna do público, sexan benvidos e benvidas, xornalistas acreditados e aqueles que nos siguen a través do sinal das redes municipais. Damos comezo a este pleno ordinario coa parte resolutiva, asunto número 1, señor secretario. Comunicacións da alcaldía. Ben, como saben, imos guardar... Un segundo, por favor. 3 minutos de silencio polas víctimas de violencia de xénero dentro dos compromisos adquiridos no pleno do 14 de setembro de 2015, no que se acordou iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. Informamos así mesmo que no total do ano 2020, ata a data deste pleno de 2 de xullo, as cifras oficiais de asasinatos machistas é de 25. Desde o pleno de maio ata o pleno de xuño foi asasinada unha muller e 2 fillos da mesma. O 14 de xuño de 2020, María Belén Sánchez Rivera, de 46 anos, en Núbeda, Jaén, un fillo menor de 10 anos e outro fillo menor de 17. Así que solicito aos membros da corporación que se poñan en pé e procedemos a agardar 3 minutos de silencio. Moitas grazas. Hai 3 declaracións institucionais as que vou dar lectura de seguido. Unha sobre o orgullo LGTBI, outra relativa a Alo Ibérica Coruña
e unha terceira sobre a iniciativa Slow Light para unha iluminación pública sostible. Hai xa 30 anos, a Organización Mundial da Saúde suprimiu finalmente a homosexualidade da súa listaxe de enfermidades mentais, feito co que se pretendía acabar con case un século de homofobia médica e discriminación contra as persoas LGTB. Porén, a pesar das innegáveis mellorías desde entón, a realidade internacional para o colectivo LGTB non mudou sustancialmente ao redor do mundo e as persoas LGTB seguen a padecer discriminación pola súa orientación sexual e ou pola súa identidade de xénero, tamén na Galiza. É importante sinalar que o período de confinamento imposto para frear a pandemia da COVID-19 puido ter como consecuencia o empeoramento da situación de moitas persoas LGTB ao se veren, en moitos casos, obrigadas a voltaren para casa onde podían padecer a LGTB-fobia familiar, afastadas da súa rede de apoio habitual, forzadas a se pecharen de novo no armario por medo ao rexeitamento e mesmo á violencia, tanto física como verbal. Así, o risco de crear ou agravar problemas de saúde mental que implica a situación de illamento que trae consigo o confinamento, exacerbado pola dificultade ou mesmo a imposibilidade de poder consultar cun ou cunha profesional durante ese período dilatado, veríase agravado aínda máis dentro do colectivo, xa de por sí máis vulnerável a este tipo de problemas debido á discriminación que sofre. Por culpa da pandemia, este ano non van poder ter lugar as marchas e manifestacións do orgullo LGTB, cando menos de xeito habitual. Xustamente, por esta mesma razón, é imperativo seguirmos a visibilizar os obstáculos e as discriminacións que continúan a asolar a vida das persoas LGTB e pormos ao seu dispor todas as ferramentas precisas para axudalas a superaren, na medida do posíbel, as consecuencias da LGTB-fobia. Resulta, pois, máis urxente que nunca aproveitar o mes do orgullo e, concretamente, o Día Internacional do Orgullo LGTB, que se celebra cada 28 de xuño, para reivindicarmos a necesidade da visibilidade das persoas LGTB como parte integral da nosa sociedade e para demandarmos unha maior atención sobre a necesidade de traballar contra a discriminación. A homofobia e a transfobia son dúas formas de discriminación que non deben ter cabida nos nosos povos e cidades, nin en ningún ámbito da nosa sociedade, por atentaren contra a convivencia e o respecto para a diferenza e a diversidade, piares básicos que deben sustentar calquera sociedade democrática e plural. Compre, neste sentido, que a institución municipal desenvolva un labor específico e planifique accións e actividades en colaboración co propio colectivo LGTB, non só con motivo do Día do Orgullo, senón ao longo de todo o ano. A Corporación Municipal da Coruña recoñece explícita e públicamente que os dereitos das persoas LGTB son dereitos humanos e que a diversidade sexual debe contemplarse como un dereito básico en calquera ámbito da vida. Declaración de adhesión da Coruña á iniciativa Slow Light para unha iluminación pública sostible. O obxectivo fundamental da presente declaración é a adhesión da cidade da Coruña ao manifesto Slow Light, a través do cal se impulsa unha maior implicación de todos os axentes e sectores, públicos e privados, da cidade en favor dunha política de iluminación pública sostible, propiciando unha nova cultura de iluminación pública pensada para a cidadanía, aliñada cos obxectivos da Axenda Urbana 2030, cuxa meta é conseguir mellores cidades a través da luz, contribuindo a reducir o grave problema ambiental da contaminación lumínica, favorecendo a transición enerxética cara a unha descarbonización da economía e un uso responsável dos recursos. A Coruña ten a sostibilidade, a loita contra o cambio climático, a eficiencia e a innovación no seu ADN de cidade, na súa liña estratéxica de desenvolvemento urbano. Sen embargo, trátase dun territorio altamente contaminado desde o punto de vista lumínico, non só por ter unha rede de alumeado público envellecida que debe afrontar anualmente un importante custe de explotación, senón tamén pola contribución contaminante de outras instalacións públicas tamén contaminantes e de moitas outras instalacións de titularidade privada. Nas últimas décadas son moitos os pasos estratéxicos recorridos pola cidade da Coruña cara á sostibilidade. O noso municipio liderou o cambio cara á transformación urbana sostible das cidades. Construímos unha visión do futuro desde o pensamento avanzado,
desde a vangarda na sostibilidade, o intercambio de coñecemento e experiencias, traballando nun complexo contexto actual que propicia uns retos sen precedentes para a Administración pública e o sector privado. Na Coruña, a estratexia convértese en planificación, mais tamén en acción. Deste modo, nas últimas décadas, o Concello da Coruña vén desenvolvendo unha acción decidida e crecente en materia de sostibilidade, protección do medio ambiente, loita contra o cambio climático e transición enerxética, aliñándose coas políticas mundiais, europeas e nacionais na materia. Traballamos con visión de futuro, pero tamén considerando o noso pasado. Na historia da cidade non esquecemos fitos de carácter medioambiental ou con afección á saúde humana, algúns deles recordados polas súas consecuencias catastróficas, como os afundimentos dos petroleiros Urquiola, Marejeo e Prestige, o derrube do vertedoiro de Bens e recentemente a crise sanitaria asociada á COVID-19 na que aínda estamos inmersos. Durante estes anos, o Concello foi modelando e orientando as súas políticas cara á sostibilidade, promovendo plans e medidas de acción como instrumentos executivos dunha xestión municipal responsable. A cidade avanza aliñando o seu desenvolvemento coas políticas mundiais para acercar ao conxunto da sociedade coruñesa experiencias que se desenvolven a nivel internacional para lograr un mundo sostible. Dentro destas actuacións, salienta o traballo municipal en varias liñas de acción con afección directa á calidade de vida da cidadanía, ofrecendo, por exemplo, un novo enfoque para a mobilidade e a accesibilidade urbana. Termos como pegada ecolóxica, pegada de carbono, transición enerxética, sostibilidade, quentamento global, descarbonización, economía circular, compra verde, valorización ou ciclo de vida son expresións que se integran hoxe no ADN da nosa cidade. Pero a Coruña, ao igual que a práctica totalidade das nosas cidades, é un territorio altamente contaminado desde o punto de vista lumínico. A cidade vive nun crepúsculo continuo onde a luz desprazou a noite. Como toda forma de contaminación, a contaminación luminosa ten innumerables efectos adversos sobre a saúde humana e o medio ambiente, sobre o gasto público, a cultura e a calidade de vida urbana. É o momento de integrar tamén a iluminación responsable en equilibrio coa noite, dentro dese ADN de cidade. A recente publicación do manifesto Slow Light, que nace de cidadáns da nosa cidade conmemorando o Día Internacional da Luz en defensa dunha política pública sostible das redes de alumeado, aposta pola creación dunha nova cultura de iluminación pública centrada nun cambio de enfoque cara á sostibilidade global que permita recuperar a noite nas cidades, protexer a saúde pública dos nosos cidadáns, así como a biodiversidade. A iniciativa está aliñada coa Declaración de Palma do ano 2007, promovida pola Fundación Starlight en defensa do dereito das persoas á contemplación dun ceo escuro non contaminado, que permita a observación do firmamento. Do mesmo xeito, aliñase tamén coa Declaración Institucional do Parlamento de Galicia de data 29 de setembro de 2015 sobre a defensa do ceo escuro e o dereito de ver as estrelas, na que se asume íntegramente a Declaración de Palma. É momento de alianzas, de compromiso, de marcar un punto de inflexión na iluminación pública, de contribuir á creación e consolidación dunha nova cultura de iluminación calmada, responsable, sostible, de calidade, na que se introduce unha aposta decidida por contrarrestar a contaminación luminosa. Trátase, por tanto, dunha cuestión de alcance global con importantes repercusións na cidadanía e nos territorios, no medio ambiente, na biodiversidade, na paisaxe nocturna e na defensa do ceo escuro. Por todo iso, conscientes da citada publicación do Manifesto Slow Light para unha iluminación pública sostible, considerando como un novidoso documento de grande interese multisectorial a nivel nacional e internacional e da constitución da Asociación Slow Light para o seu desenvolvemento, considérase fundamental a ratificación do compromiso municipal cos principios dunha iluminación pública sostible e, polo tanto, a adhesión formal da Coruña á iniciativa Slow Light, como un paso máis na senda de vangarda da cidade no cumprimento dos obxectivos da Axenda Urbana 2030 e como contribución para a redución do grave problema medioambiental producido pola contaminación luminosa, favorecendo a transición enerxética cara a unha descarbonización da economía en uso responsable dos recursos. A iluminación calmada e sostible supón un menor consumo enerxético, aforro de custes e unha menor pegada de carbono, proporcionando coa súa implantación a posibilidade para o Concello da Coruña de ofrecer unha contorna urbana máis confortable e máis saudable para a cidadanía e ao mesmo tempo respectuosa coa biodiversidade. A adhesión municipal permitirá ao Concello da Coruña constituirse como a primeira cidade en publicar o seu compromiso coa iluminación sostible, un cambio de enfoque para a administración pública e tamén a primeira en participar na rede de cidades Slow Light de próxima creación.
Esta sinatura porá novamente a cidade na vanguarda da sostibilidade na iluminación pública nacional, abrindo unha folla de ruta cara ao cumprimento dos obxectivos de iluminación e enerxía para a próxima década. Así, a nosa saúde, a busca de modos de vida urbana de maior calidade e a defensa do medio ambiente son retos que exixen unha aposta clara por parte do Concello da Coruña, un compromiso activo. Con ese obxectivo, o manifesto Slow Light e a xestión realizada pola asociación Slow Light convértense nunha ferramenta construída sobre piares de sostibilidade, a disposición do Concello da Coruña para aliñar a súa política de iluminación pública dentro da Axenda 2030 cara aos obxectivos de desenvolvemento sostible. Por iso, a Coruña asume coa sinatura da presente acta os seguintes compromisos. 1. A adhesión da cidade da Coruña ao manifesto Slow Light e a súa iniciativa como mostra do compromiso coa iluminación sostible de calidade, coa recuperación da noite e do ceo estrelado na nosa contorna urbana, sen menoscabo da seguridade e confort para a actividade humana. 2. A cidade traballará para ofrecer unha iluminación xusta só onde e cando se necesite, co tipo e intensidade de luz adecuados para cada momento, dun modo responsable e respectuoso coa noite e o medio ambiente, avanzando tamén no deseño da paisaxe nocturna da cidade e na planificación e xestión da rede de alumeado. Entendendo que a contaminación luminosa non ten fronteiras, a cidade da Coruña, traballando coa asociación Slow Light, promoverá a divulgación da iniciativa Slow Light a outros municipios próximos para favorecer a iluminación sostible dentro da extensión territorial da súa zona de influencia, a obxecto de contribuir de un modo conxunto á loita da contaminación luminosa xerada por ela e polos outros concellos limítrofes da área metropolitana da cidade e favorecendo a creación dunha mesa de traballo. Terceira e última é a proposta de declaración institucional a favor dos postos de traballo e viabilidade de Aluibérica a Coruña. Está en castelán. O escrito o presenta e firma Juan Carlos López Corbacho, presidente do Comité de Empresas, e lles parece, vou non ler tal e como se presenta perante a presidencia. E que non me dá para traducción simultánea xa. En A Coruña, a 23 de junio de 2020. Después de que durante 20 años Alcoa se haya dedicado a desmantelar el antiguo grupo estatal del aluminio Inespal Metal, del que solo le quedaban 3 complejos industriales de las 9 que había tenido, el 17 de octubre de 2018 promovió un ERE de extinción en las plantas de Avilés y A Coruña. La lucha de las 2 plantillas y sus regiones consiguieron que Alcoa no cerrase las factorías y el 15 de enero de 2019 se alcanzó un acuerdo para abrir un proceso para su venta que duró hasta el 31 de julio de 2019. El proceso para la venta de las 2 plantas fue tutelado por el Ministerio de Industria y las comunidades autónomas de Asturias y Galicia en una mesa industrial creada en el Ministerio de Industria. En la misma también participaron la propia Alcoa, los sindicatos y la representación legal de los trabajadores en las 2 plantas. En el proceso de venta, Alcoa se reservó en exclusividad el validar a los potenciales compradores que iban pasando de nivel, carta de intenciones, oferta no vinculante, oferta vinculante, etc. Alcoa fijó como requisito indispensable el que los potenciales compradores tenían que ser serios, solventes y rigurosos con el objetivo de iniciar y culminar el proceso de venta de las plantas de Avilés y Coruña, de modo que se permita la continuidad de empleo en las mismas. También era una condición preferente que el potencial comprador presentase un proyecto que incluyera el rearranque de las instalaciones de las series de electrolisis para seguir produciendo aluminio primario. Finalmente, el 31 de julio de 2019, a pesar de haber varias opciones para la venta de las plantas, Alcoa validó con sus criterios serio, solvente, riguroso pero con capacidad de gestión y de dar viabilidad al proceso industrial a Parter Capital Group, en adelante Parter, que se hizo con todas las plantas. En el acuerdo de venta, gracias a la presión ejercida por la representación legal de los trabajadores y las plantillas, se estableció que, junto con las plantas y durante 24 meses, Alcoa tenía que desembolsar más de 95 millones de dólares en pagos trimestrales para mantener intactas las condiciones laborales y salariales mientras se desarrollaba un plan industrial que incluía unas inversiones por valor de 20 millones de dólares en cada una de las plantas. En el acuerdo de compra y venta también se establecieron o se tenían que haber establecido por haberse acordado con la representación legal de los trabajadores una serie de acciones prohibidas para el comprador, como por ejemplo, 2 puntos. Cualquier dividendo o distribución, en efectivo o no, a los compradores o a una filial de los compradores. La emisión o venta de cualquier valor, la reducción de capital social, que no sean reducciones obligatorias de capital social para compensar pérdidas o participaciones de los compradores o de las compañías. Cualquier venta de cualquier operación de los negocios a un tercero o a una filial de los compradores.
rescindir, modificar en cualquier aspecto material o renunciar a cualquier derecho material entre la compañía y los compradores y viceversa, en virtud de este contrato o de cualquier documento relacionado. El Ministerio de Industria y las comunidades autónomas se comprometieron a realizar un seguimiento del desarrollo del proceso industrial acordado con Alcoa y Parter, convocando periódicamente a la Mesa Técnica Industrial para la Viabilidad de Avilés y Coruña. A las pocas semanas de la compra y de manera unilateral, Parter cambió la idea original del proyecto industrial. En vez de enfocarlo a la producción de aluminio secundario destinado a suministrar al sector de la automoción, decidió reforzar la fabricación del tocho, barra de aluminio de 6 metros de longitud de aproximadamente 500 kilos de peso, que era un producto ya existente en las plantas destinado a la extrusión de aluminio. La inoperancia e incumplimientos de Parter eran un hecho, por lo que a finales del año 2019 se solicitó de urgencia la reunión de la mesa ministerial, pero el Ministerio no la convocó hasta el 4 de febrero. En esta reunión se exigió al Ministerio la aprobación urgente del Estatuto de las Empresas Electrointensivas, que también era parte del acuerdo y estaba impidiendo poner en marcha la producción electrolítica en las plantas, pero sobre los incumplimientos de Parter el Ministerio no tomó ninguna medida al respecto. El 15 de abril de 2020, tras un mes de estado de alarma por el COVID-19, sin tener noticias del Ministerio de Industria ni de las comunidades autónomas y no habiendo cumplido Parter ningún punto del acuerdo ni del proyecto industrial, responsables del Grupo Industrial Riesgo, en adelante Riesgo, de manera sorpresiva se cuelan en una reunión que estaba prevista realizar con Parter y comunican que la gestión de las plantas, Avilés y A Coruña, pasaba a sus manos al haber adquirido ellos el 74,9% de las acciones de las empresas. Riesgo reconoció estar en negociaciones con Parter desde la primera semana de septiembre de 2019. Este hecho demuestra que Parter en ningún momento estuvo interesado en llevar a cabo el plan industrial que había utilizado para comprar las plantas. También demuestra que Alcoa había habilitado y dado conformidad a un inversor sin la capacidad y solvencia exigida, lo que debería considerarse un engaño y un fraude a todos los integrantes de la mesa ministerial, a los trabajadores y las comarcas en donde están emplazadas las plantas. Los incumplimientos son muy graves, máximo teniendo en cuenta que tanto la Administración central como las autonómicas deberían de haber fiscalizado todo el proceso para exigir su estricto cumplimiento. La representación legal de los trabajadores quiere que se esclarezcan todos los hechos y que se repongan el daño causado a las trabajadoras y trabajadores. Porque una cosa está clara, y es que las negociaciones que inició Parter las primeras semanas de septiembre de 2019 con Riesgo ocasionaron que no se desarrollase el plan industrial acordado, robándonos así un año de los dos comprometidos para desarrollar un proyecto industrial con las inversiones necesarias que iban a garantizar la viabilidad de las plantas y el mantenimiento del empleo. La reventa de las plantas de Parter al Grupo Riesgo, como mínimo, se antoja ilegal en base a los acuerdos anteriores. Riesgo no ofrece ninguna garantía de solvencia para poder llevar a cabo el proyecto industrial apadrinado por el Ministerio de Industria y las comunidades autónomas en su día. Además, por su trayectoria, nos tememos que podamos estar en manos de un liquidador sin escrúpulos que a día de hoy ya está incumpliendo las garantías laborales acordadas con los trabajadores y es urgente tomar una decisión. Ante esta situación, el Comité de Empresa de Aluibérica de A Coruña solicita del Pleno que acuerde la siguiente declaración institucional. 1. Instar al Gobierno central y a la Xunta de Galicia para que en el ámbito de sus competencias y en estrecha colaboración intervengan en la gestión de la factoría con el fin de auditarla, abrir una investigación para clarificar todo lo sucedido con las diversas ventas, certificar el grado de incumplimiento del acuerdo del 15 de enero de 2019 y el acuerdo de venta de 31 de julio de 2019. También para fiscalizar todo el proceso de pagos que Alcoa tiene que realizar destinados al mantenimiento del empleo y realización de las inversiones, velando asimismo porque tales partidas económicas sean aplicadas para el fin acordado y no otro. Segundo, instar al Gobierno central para que apruebe cuanto antes el Estatuto de las Empresas Electrointensivas en los términos en que todos los sindicatos, asociaciones patronales y comunidades autónomas han realizado en las alegaciones al mismo durante su exposición pública. También aprobar el máximo de presupuesto permitido por la UE para las compensaciones de CO2, en total 275 millones de euros. Tercero,
instar al Gobierno central y a la Xunta de Galicia para que, mediante los requerimientos correspondientes, obliguen a las empresas que hayan incumplido los acuerdos establecidos a compensar a las trabajadoras y trabajadores tanto en el tiempo como en los importes necesarios para poder llevar a cabo los planes industriales acordados. A terceira das comunicacións da Alcaldía é a aprobación dos borradores das actas das seguintes sesións plenarias celebradas no 2020, ordinaria de 14 de maio, extraordinaria urxente do 1 de xuño, que entendemos aprobadas se non hai alegacións ás mesmas. Pasamos, polo tanto, ao asunto número 2, señor secretario. Sí, comparecencia no procedimento ordinario 15.124/2020, promovido por Repsol Petróleo Sociedade Anónima, contra a resolución pola que se desestiman as alegacións presentadas contra a aprobación inicial do expediente de modificación por exercicio 2020 da ordenanza fiscal número 54 e contra o acordo plenario de aprobación definitiva do expediente de modificación do anexo de vías públicas da citada ordenanza fiscal. Ben, comezará o voceiro do Goberno, señor Laje Tuñas, despois terán un único turno de 3 minutos os grupos. Bo día a todas e a todos. No pleno celebrado o pasado 7 de novembro de 2019, este Concello aprobou un cambio na ordenanza fiscal número 54 reguladora do imposto sobre actividades económicas no ámbito do lugar de bens número 2. A modificación da ordenanza, recordarán, supuso unha armonización do tipo de gravamen a aplicar a unhas instalacións, as da refinería da Coruña, que se reparten pola súa ubicación entre os concellos da Coruña e de Arteixo. O imposto de actividades económicas que corresponde a esa actividade ben definido dentro da categoría de contribucións especiais, un concepto no que se engloban 6 subcategorías nas que o tipo a aplicar varía en función da actividade. Históricamente, o Concello da Coruña tiña catalogado o lugar de bens número 2 como categoría 3, mentres o Concello de Arteixo o tiña definido como categoría 1. En base a esa división, a refinería, polo mesmo concepto, abonaba unha taxa moito máis elevada en Arteixo que na Coruña. Este Goberno local non fixo máis que aplicar a mesma categoría que se aplica no Concello de Arteixo, o que non pode entenderse como unha suba de impostos, senón como unha racionalización dunha situación anómala, que ten, efectivamente, como efecto, unha maior contribución dos titulares da refinería ás arcas municipais. Concretamente, cabe recordar que despois desta decisión recaudaríamos 260.000 euros máis, facendo exactamente o mesmo, aplicando exactamente o mesmo que o Concello limítrofe co cal repartimos este imposto, esta taxa. A diferenza de catalogación entre Arteixo e a Coruña non tiña ningún sentido. De aí a equiparación proposta, que abonda tamén na liña da xustiza social e da redistribución equitativa das cargas fiscais que ven defendendo este Goberno. Esa modificación da ordenanza fiscal número 54 aprobouse inicialmente o 7 de novembro sen votos en contra, e foi aprobada definitivamente ao mes seguinte, sendo publicada no Boletín Oficial da Provincia o 31 de decembro do 2019, sendo, pois, de aplicación durante o ano 2020. Sen máis, o que estamos a facer é tomar a decisión no mesmo lugar onde se adoptou esa decisión, que é no pleno da corporación. Por lo tanto, corresponde que o persoamento nese procedimento xudicial se leve adiante para a millor defensa dos intereses das coruñesas e dos coruñeses, en definitiva, para os intereses da Facenda Municipal, que non está operando ni máis ni menos que con criterios de xustiza social e, ademais, de forma moi motivada. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Laje. Señora Martínez, 3 minutos. Moitas grazas, señora alcaldesa. Imos dar o noso apoio para que a corporación compareza neste procedimento promovido por Repsol, froito da desestimación das súas alegacións contra un acordo plenario que modifica esa ordenanza
do IAE e o anexo de vías públicas. As circunstancias xa as coñecemos de plenos anteriores e como acaba de recordar tamén o señor Laje. E aproveitando que finalmente si se debate este asunto, gustaríame facer algunha reflexión sobre Repsol, a refinería e a súa achega á cidade. A refinería da Coruña é o segundo maior emisor contaminante de Galicia, por detrás de Endesa As Pontes, a cal se vai pechar. Repsol vai instalar 2 centrais de enerxía sen emisións en Bilbao, unha das maiores plantas do mundo de produción de combustibles cero emisións netas a partir de dióxido de carbono e hidróxeno verde xerado con enerxía renovable e outra planta de xeración de gas a partir de residuos urbanos. Mentres, na Coruña, onde seguirá contaminando, cun investimento moito menor que en Bilbao, anunciou que instalará un compresor para reducir emisións. Coruña leva sufrindo desde a súa construción expropiacións inxustas denunciadas e devoltas aos seus propietarios como chan industrial, o que agora non lles vale para nada aos seus propietarios, deflagacións na planta de coque, incendios producidos por raios, e o que nos abriu os ollos a todos os coruñeses do perigo que supoñía o petróleo, o Urquiola no 76, o Marexeo no 92, algunhas das maiores traxedias petrolíferas da historia por fin fixeron ver as autoridades a bomba que tiñamos na nosa cidade cunha refinería que ten a condución da súa materia prima por baixo de milleiros de casas no barrio dos Castros, nin se imaginaban o perigo que tiñan baixo os seus pés. Un accidente dunha desas condicións faría voar polo aire o barrio e os Castros desaparecería. E chega a idea de construir o porto exterior, que, aparte de deixar unha débeda de enorme dimensión e expor serias dudas de operatividade, aínda enriba a quen máis beneficia é a Repsol, que reclama unha indemnización para abandonar a concesión no porto interior. Con este supremacismo industrial xogámonos as nosas vidas e a nosa saúde e xa é tempo que este Concello lle plante cara á permanente conduta antisocial que con Coruña mantivo e mantén Repsol. A semana pasada estivemos con veciños da Asociación de Nostián. Repsol desentendeuse do mantemento das vías, pero tampouco permite facer nada. Utilizan as vías e non colaboran nin con beirarrúas, nin con seguridade viaria, nin no mantemento da contorna. Prácticas abusivas durante décadas que non deberíamos seguir consentindo. Teñen, pois, todo o noso apoio neste asunto. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. O BNG vai respaldar a comparecencia do Concello no procedimento promovido por Repsol. Como dixemos no debate da modificación da ordenanza número 54, de aceptarse as alegacións que daquela presentara Repsol e que son as mesmas que agora motivan o inicio deste procedimento e que afectan a clasificación fiscal do lugar bens 2D, estaríase producindo unha merma de ingresos para o Concello de 265.000 euros. Pero, ademais, discrepamos dos argumentos expostos por Repsol. Co cambio introducido na ordenanza, asígnase a refinería o mesmo grau de categoría fiscal que ten na parte que ocupa pertencente ao Concello de Arteixo. E quero lembrar que no Concello de Arteixo goberna o Partido Popular e non creo que practique políticas fiscais confiscatorias. Se Repsol argumenta que non hai razóns para que o resto da vía na que está ubicada a refinería siga sendo de categoría terceira e o lugar bens 2D pasa a ser de categoría 1, o Concello da Coruña pode argumentar que non hai razóns para que a parte que ocupa Repsol en territorio de Arteixo sexa de categoría 1 e a parte que ocupa no Concello da Coruña sexa de categoría 3. Repsol argumenta que a modificación orixinará unha situación de desigualdade entre os distintos contribuintes do IAE, cando, dende o noso punto de vista, é exactamente ao revés. É a existencia da refinería coa serie de servidumes de seguridade na contorna que conleva, que se plasma na existencia de 2 perímetros de protección que afectan o desenvolvemento de outras actividades a que xera a desigualdade, na medida en que esta actividade é incompatível ou limita o desenvolvemento de outras actividades económicas na contorna. E iso ten que ter o seu reflexo na clasificación da categoría fiscal do lugar no que está instalada a refinería. E isto enlaza co último argumento que coincide cos argumentos que acaba de expoñer a señora Mónica Martínez. Un argumento, neste caso, político, non técnico nin xurídico. A refinería ten un impacto ambiental
e tamén en termos de seguridade. Padecemos o seu cheiro, a contaminación atmosférica, o perigo que conleva a ameaza de desastres ambientais como foron os do Urquiola ou os do Mar Exeo por mor de ter un porto petroleiro no corazón da cidade, o perigo que representa o oleoducto que percorre boa parte da periferia da nosa cidade. Por iso pensamos que é de xustiza que Repsol compense a esta cidade cun maior esforzo fiscal. Polas razóns devanditas, reitero o voto favorável do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, bos días a todas as persoas que van seguindo este pleno, ben porque están traballando, compañeros e compañeras de corporación, funcionariado, prensa, ben porque van seguindo os asuntos con interese. Querería facer unha mención especial ao colectivo de conserxes que hoxe nos acompaña dende a tribuna para manifestar a súa discrepancia coas últimas decisións adoptadas polo Goberno municipal que conlevan que de súpeto a plantilla de conserxes que ten que atender os centros de ensino infantil de primaria pois teña que traballar durante 10 días máis de xullo. E cando digo de súpeto é porque se lles convoca unha asamblea o 29 de xullo e, mediante resolución do 30 de xuño, se lles encomenda seguir traballando ao día seguinte. Eu creo que isto non é de recibo, creo que un suma e sigue nunha xeito de proceder improvisado e con feitos consumados que non só afecta aos conserxes, senón tamén a outros colectivos e que creo que o diálogo do que alardea este goberno ten que demostrar, efectivamente, dialogando. Dito isto, paso xa ao tema que nos ocupa, que é o contencioso presentado por Repsol Petróleo, e adiantar, como xa fixeron os meus compañeiros de corporación, o voto favorable da Marea Atlántica a personarse neste contencioso con un argumento fundamental. Efectivamente, votamos a favor no momento de actualizar as ordenanzas fiscais. Nos parece coherente reafirmarnos nesa decisión con dous motivos. En primeiro lugar, que efectivamente a área na que se ubica Repsol por parte dos servizos municipais mellorou o suficiente como para incrementarse de categoría e, en segundo lugar, porque efectivamente, o que esperamos dunha empresa multinacional con unha afección e un impacto tan importante na cidade a nivel de exclusión de actividades que se poden levar a cabo na súa perímetra, risco de accidentes e de amenazas relacionadas co medio ambiente e esa afección constante derivada da contaminación atmosférica, do ruído, etcétera, creemos que o menos que pode facer unha empresa nestas condicións é pagar os seus impostos. Gustaríame lembrar que a contribución a maiores derivada desta modificación fiscal consiste en 260.000 euros, que para unha multinacional é un importe absolutamente ridículo, mentres que para o Concello, por exemplo, podería contribuir a eliminar a metade do copago do Servicio de Axuda no Fogar. É dicir, quero poñer esas cifras en relación e insisto que estas empresas que se ven crean unha enorme cantidade de empregos e se recoñece como fundamental e que teñen esta implicación no desenvolvemento económico da cidade, tamén, como todos e todas nós, están obrigadas a pagar os seus impostos e a cumprir a legislación medioambiental e de seguridade. Por ese motivo, a Marea Atlántica vai votar a favor. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Partido Popular, señora Gallego. Muchas gracias. Buenos días a los compañeros de la corporación, a los medios de comunicación, a los funcionarios municipales, a quienes por fin nos pueden acompañar en este salón de plenos y a quienes nos están siguiendo por streaming. Hoy traen a pleno el personamiento en el recurso contencioso administrativo presentado por Repsol contra la modificación de la ordenanza fiscal número 54. Vamos a apoyar que el Ayuntamiento se persone en un procedimiento judicial para defender los intereses municipales, pero quiero recordar que este año no suben el IBI solamente a Repsol, sino que lo suben a todos los coruñeses un 3% por la actualización de los valores catastrales que solicitaron al Gobierno del Estado nada más tomar posesión y sin avisar ni a sus socios de gobierno con los que pactaron el presupuesto y se enteraron, según dicen, en el pleno de su aprobación. Algo un poco extraño porque que el presupuesto llegue a 260 millones sin una subida de impuestos es bastante increíble.
Un 3% lineal, a pensionistas, parados, mileuristas, un 3% a todos, el famoso catastrazo. Es tan sencillo de comprobar como mirar los recibos del IBI de este año y compararlos con el del año pasado. Una media de 10 euros a todos, también a los comerciantes y autónomos, a los que están en ERTE, a los que están sufriendo la crisis provocada por el COVID. Cierto es que esta subida fue previa. Retrasaron el plazo de cobro, pero sus recibos se van a ver incrementados. Ahora no vengan con la cantinela de que fue Montoro quien subió el IBI. Se adoptó en 2012 una medida extraordinaria y temporal para evitar el rescate de Europa motivado por la situación de quiebra económica en la que Zapatero dejó a España. Desde 2015 ya se podía haber vuelto a bajar el tipo impositivo al que había en 2011. Llevamos 6 años pidiendo que bajen el IBI un 10%, como han hecho otras ciudades, Ferrol o Santiago, por ejemplo, y ahora es más necesario que nunca. Ni la Marea ni el PSOE lo han hecho, pero no solo eso, sino que lo han subido al puerto y a las empresas que están allí instaladas, y ahora un 3% a todos los coruñeses. Les pedimos que empiecen a negociar pronto las ordenanzas fiscales. Hagan lo mismo que hicimos con el Plan de Rescate Social y Económico derivado de la COVID-19. Hemos sido capaces de llegar a un acuerdo todos los grupos municipales y esperemos que podamos seguir en la misma línea y negociar los presupuestos de 2021 y las ordenanzas fiscales. Nosotros seguimos con la mano tendida. Es momento de estudiar desde ya el escenario económico del Ayuntamiento y es momento de bajar impuestos para ayudar a quienes se han visto y se verán perjudicados por la crisis que tenemos encima. Nosotros, desde luego, estamos dispuestos a colaborar. El Gobierno municipal siempre nos encontrará si es por el bien de la ciudad. Quisimos aportar desde el principio de mandato, pero se nos excluyó, como vimos con el anterior presupuesto y con las anteriores ordenanzas fiscales. En la elaboración del Plan de Rescate Económico y Social, nuestras propuestas han sido escuchadas y creo que ha sido bueno para todos, en especial para los coruñeses, que es a quien nos debemos. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Pecha quendo, señor Lajetuña. Gracias, señora alcaldesa. Señoras voceiras e señores voceiros, penso que estamos diante dun procedimento e dunha personación, un procedimento ordinario que non ten moito debate. Por lo tanto, se requiriu que houvese turnos de intervención e, bueno, cada quen pode falar do que vai o punto de orden do día ou falar do que considere convinte. É certo, a señora Gallego fala do IBI. Aquí non hai IBI, nin hai catastrazo, nin hai nada. Entendo que son esos minutos nos que cada quen fala para a súa parroquia. Supoño que lle quitan despois os vídeos e se sinten moi satisfeitos de volver a repetir machaconamente. Siguen falando de Zapatero. Bueno, en fin, cada un resolve as frustracións como considera convinte, dende o máximo cariño, yo digo, creo que estamos diante dunha actuación que eu xa sei que pode costar recoñecelo, porque aquí gobernou o Partido Popular non fai tantos anos. Por certo, tamén gobernaron os que iban a cambiar o mundo, pero unha cousa é poñerse detrás da pancarta ou facer discursos, en fin, con palabras todas moi rimbombantes, e outra cousa é gestionar e tal. É dicir, señores da Marea, eu non sei que é o que lles pasa. Despois non lles gusta que lle diga que están cabreados, pero vamos a ver. Non estamos a facer ni máis ni menos que igualar o que se cobra para o Concello de Arteixo co que se cobra para o Concello da Coruña. Está facendo un goberno socialista. Non está facendo ninguén que quixera inventar a roda, señora García. Eu entendo que vostede veña aquí a intentar falar de calquer outro tema. Pode facelo. Eu, como creo que hai outros marcos para falar diso, é dicir, que vostedes falen do ámbito da xestión do personal neste Concello, cando deixaron caducadas ofertas públicas de empleo, é dicir, poderían incluso estar sometidos a responsabilidades persoais por non ter chegado a publicar
listas, cando hai persoas que se teñen presentado a procesos selectivos e vostedes non foron incapaces de quitar as listas e de publicalas, e veñen aquí a falarnos de responsabilidades en términos de persoal. Cando estamos a falar de Repsol, e cando estamos a falar, nin máis nin menos, que dunha decisión que supón que o Concello da Coruña recaude 260.000 euros máis. Esa é a diferencia entre os que iban a cambiar o mundo e os que somos bastante máis humildes e intentamos todos os días facer xusticia social. E eu alegrome moito que non cambien a postura de voto porque, efectivamente, este acordo tomouse sin ningún voto en contra, é certo, e cos seus votos favorables. O digo porque, ás veces, señora alcaldesa, dicen unha cousa pola mañán e á tarde dicen a contraria. Estaría ben saber cal das dúas posicións teñen nalgún momento do día. Moitas grazas, señor Laje. Pechado xa o debate, procedemos á votación deste punto. Votos a favor da comparecencia. Moi ben, moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Asunto número 3, señor secretario. Aprobación inicial do expediente de modificación do orzamento do INCE 2020, modificativo 01-2020. Ben, moitas grazas, señor Laje. Ten a palabra e despois haberá dúas quendas. A primeira de 5 minutos e a segunda de 3 minutos. Gracias, señora alcaldesa. Quero recordar que no pleno do 1 de xuño se aprobou un modificativo M2 por parte do Concello Pleno e por unanimidade de todas as concelleiras e concelleiros. É dicir, este acordo plenario, sustancialmente para o financiamento do Presco, do Plan de Reactivación Económico e Social da Coruña, incluía unha baixa por anulación de créditos a transferir ao INCE por importe de 700.000 euros. En concreto, na parte dispositiva daquele acordo plenario, recollíase de xeito expreso. Punto 8. Ordenar do INCE a necesidade de tramitar baixas de crédito por importe de 700.000 euros ou declaración de non disponible, acordo que deberá ser aprobado polo Pleno do Concello motivado pola baixa de crédito na aplicación 50 33 41 41 001 incluída neste expediente M2 2020 que minora a achega do Concello ao INCE e, por tanto, a súa previsión de ingresos. Este acordo plenario, adoptado ao abeiro do establecido no artigo 177.6 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, é válido e plenamente executivo. De feito, estáse executando, en tanto que xa se aprobaron acordos de execución, como as bases das subvencións Presco para o tecido empresarial ou o Programa Temporal de Emprego para a posta en marcha do Plan de Reactivación Social e Económica da Coruña. En consecuencia, a tramitación deste modificativo do presuposto INCE, modificación de crédito a M01 2020 do presuposto del INCE, é un acto de trámite debido. Un acto de execución e cumprimento do acordado polo Concello Pleno en sesión de 1 de xuño, dado que é a baixa por anulación de créditos no estado de gastos no orzamento do INCE por importe de 700.000 euros, debido nin máis nin menos que a unha diminución das previsións de ingresos por transferencias correntes do Concello, concepto 400. É dicir, estamos diante dun cumplimento dun trámite legal, non estamos diante dunha nova situación. E, polo tanto, o que vimos a facer aquí é dar cumplimento a ese trámite legal, o que non impide que cada quen manifeste as súas consideracións, incluso que poida manifestar posicións diferentes ás que teña manifestado con anterioridade. O que sí quero é facer unha advertencia clara no sentido de que o que estamos é a facer un acto de trámite debido. É dicir, non estamos diante de ningunha nova situación de carácter legal. E, polo tanto, tamén estamos tendo en conta o informe que emiteu a propia intervención municipal cando tramitábamos o modificativo número 2. De entrada, nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Primeira quenda, 5 minutos. Adiante, señora Beira. Señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. Non me vou extender moito, temos claro desde este grupo
que este asunto é un trámite imprescindible para completar o xa aprobado por unanimidade por todos os grupos políticos desta corporación o pasado 1 de xuño, acordo do que, insisto, non me cansarei de repetir, do que debemos estar orgullosos por seren capaces de pensar na cidade por riba de todas as cousas, por seren capaces de, entre todos, acordar este plan de reactivación económica e social da Coruña, o Presco, que non debemos esquecer, é moi necesario. Entendemos, pois, que a aprobación deste expediente vai ligada ao xa aprobado hai un mes. E máis, era unha das advertencias do interventor no seu informe do expediente do M2, informe no que sinalaba unha serie de puntualizacións que debían de aplicarse, como era a necesidade de, ou ben, dar de baixa de oficio créditos do estado de gastos do orzamento de gastos do INCE, ou ben adoptar un acordo plenario para que sexa o INCE quen propoña esas baixas e dar así seguridade aos 700.000 euros dados de baixa para a súa chega a este Presco. Todos sabemos que as festas este verán serán diferentes. Todos sabemos que non se van gastar tantos cartos, é inviable. Tamén todos sabemos que o sector da cultura está moi tocado, como outros tantos. Toca pensar en buscar solucións concretas e efectivas e atender como se merece o sector. Por exemplo, unha boa medida sería un convenio entre o Concello e a banca para que se articule unha liña de anticipos de cartos para as empresas que consigan contratos co Concello, que teñan un anticipo a un interés moi baixo para que todos os implicados na execución dos contratos cobren a xiña, para que teñan esa liquidez que necesitan, porque se gañan un concurso pero levan 4 meses sin facturar e aínda por riba teñen débedas acumuladas, pois imaginamos a súa situación. Esta, por certo, é unha medida que parte do sector cultural da cidade. Outra cousa é o concepto que teñamos do funcionamento do INCE e como queremos ou debemos xestionalo. Creo que é moi mellorable, debe de ser máis transparente. Por exemplo, non entendo que contratos menores do INCE se permitan hasta 60.000 euros sen pasar polo Concello Reitor, por exemplo. Pero isto daría para un debate moito máis longo de 5 máis 3. Creo que non é o momento, creo que é hora de completar ese trámite iniciado o pasado 1 de xuño, así que nada máis que adiantar o noso voto a favor desta aprobación inicial do expediente de modificación do orzamento do INCE. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Como é habitual, agora que nesta intervención deste segundo asunto dispoño de máis tempo, quero comezar saudando os membros da corporación, o persoal do Concello, as traballadoras e traballadores da prensa e o público que segue hoxe este pleno dende a tribuna ou a través de streaming. No expediente que agora se somete a debate e votación, contémplase un recoñecemento extrajudicial de créditos para o pago de facturas por un importe total de algo máis de 30.000 euros. Co obxecto de financiar este gasto, proponse a aprobación dun crédito extraordinario por esa cantidade financiado con cargo ao remanente líquido de tesouraría. E para facer fronte a outros gastos xerais do INCE, contémplase tamén un suplemento de crédito de 116.500 euros que se financiará igualmente con cargo remanente. Pero a modificación máis importante que contempla este expediente é unha baixa por importe de 700.000 euros por mor dunha diminución das previsións de ingresos por transferencias correntes do Concello. Desta cantidade, 100.000 impútanse ao concepto a lugar de maquinaria, instalacións e utillaxe e os restantes 600.000 a outros traballos realizados por empresas e profesionais. Unha baixa total de 700.000 euros que xa estaba contemplada no expediente M2 aprobado por unanimidade no pleno extraordinario celebrado o pasado 1 de xuño. E esta é a razón fundamental polo que o BNG non vai dificultar a aprobación inicial desta modificación do orzamento do INCE. Non o imos facer por unha razón de coherencia. Por unha razón de coherencia, porque o que agora se somete a aprobación forma parte, no sustancial, do acordo ao que chegamos todos os grupos municipais para facer posible o plan de reactivación social e económica da Coruña para responder á crise provocada pola pandemia. Dende o noso punto de vista, non tería moito sentido que participásemos daquel acordo, que nos congratulásemos de que tivese sido posible e agora nos desvinculásemos do seu desenvolvemento. Agora ben, na letra e no espírito daquel acordo existía tamén un claro compromiso coa cultura. O acceso á cultura é un dereito e un componente básico do benestar, pero a cultura
é tamén un sector económico moi importante que sufriu como que máis o parón da actividade provocado pola pandemia. Comprendemos que a pandemia obrigase a suspender moitos eventos e que isto provocase unha diminución de gastos, pero é fundamental compensar esa situación con outras medidas de estímulo e dinamización en materia cultural. En este sentido, somos críticos. O BNG é crítico coa actuación do Goberno municipal. No Presco contémplase unha liña de apoio á cultura dotada con 910.000 euros. Falou o Goberno municipal coas entidades culturais, cos artistas e as artistas e os creadores e creadoras, coas industrias culturais. Reuniuse cos axentes vencellados do ámbito da cultura na nosa cidade para implementar estas liñas de apoio e mesmo estudar outras novas. Non sería bo escoitar as súas propostas. Na liña 6 do Presco contémplanse 300.000 euros en concepto de programación de eventos, microconcertos, animación de rúa, monólogos, mimo. Non sería bo contar para a súa implementación cos axentes culturais. Na liña 6 do Presco contémplase tamén unha dotación de 430.000 euros para a implantación do bono cultural. Estáse contando cos axentes culturais para a súa implementación. Os precedentes, temos que dicilo, non son bons. Referímonos a que en pleno confinamento se sacase a licitación o contrato de suministración de fondos bibliográficos e outros materiais con destino ás bibliotecas do Concello, deixando na práctica fora a moitas librerías desta cidade, xa que esta licitación non fora anunciada e o procedemento iniciouse cando as librarías estaban pechadas. E referímonos, por exemplo, tamén a que non se mantivesen encontros coa Asociación de Librarías desta cidade para tratar todos os asuntos relativos á Feira do Libro deste ano. A Feira do Libro non pode ser un evento estandarizado que rula como un circo por diferentes cidades e vilas ao modo da Feira das Maravillas na Cidade Bella. Ten que ser un elemento de dinamización da lectura e da industria do libro da nosa cidade. A nosa cidade ten un rico tecido de librerías, é sede de importantes editoriais, ten un grande elenco de escritores e escritoras, por iso preocúpanos que non se contase con estes axentes para decidir os contidos da Feira do Libro. E xa conclúo. A política cultural non pode ser unha simple sucesión de convocatorias e eventos. É imprescindível que o Concello faga un labor de dinamización e ese labor de dinamización é aínda máis necesario no actual contexto da mal chamada nova normalidade para reemplazar os antigos formatos por outros adaptados á nova situación e ese labor de dinamización hai que facelo dialogando cos axentes e facendos copartícipes. Por iso, aínda que non vayamos dificultar a modificación dos orzamentos do INCE, pedímoslle ao Goberno municipal que se poña as pilas, porque a cultura non pode ser unha das grandes sacrificadas desta situación. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Membros da Corporación, persoal municipal, xornalistas, veciños e veciñas que nos seguen na tribuna ou a través da rede, moi bo día a todos e a todas. Antes de comezar, ademais de sumarme a nosa voceira e saudar tamén os conserxes que hoxe nos acompañan aquí, querería tamén, nesta primeira intervención, ter un recordo para alguén que nos deixou hai poucos días. Mari Luz Villaverde, Mariquiña Villaverde, foise o pasado venres despois dunha vida enteira dedicada ao sindicalismo e á recuperación da honra, a memoria e a dignidade das vítimas do franquismo. Era filla da Coruña libre e rebelde e o seu pai, José Villaverde, un dos moitos coruñeses asasinados polos golpistas no 36. A modestia e a convicción de Mariquiña Villaverde, recordaba o historiador Emilio Grandío, nada máis saber do seu pasamento, foron motores para moitas persoas e para moitos dos avances que na recuperación da memoria histórica se deron neste país. É unha lección, engado eu, para cobardes, cínicos, imbéciles e escuros. En outubro, a Praza das Atochas cumprirá 5 anos, cando a democracia volveu a ese lugar, dedicado a Millán Astrai até o ano 2015, non o esquezamos, Mariquiña Villaverde estaba ali. Creo que esta corporación lle debe unha homenaxe. E por iso hoxe, ademais de reiterar o noso pésame á familia e á súa xente querida, a que acompañamos o sábado
no cemiterio civil de Santo Amaro, queremos propoñer tamén que o Concello lle dedique a esta muller imprescindible un recanto da nosa cidade e que a recoñeza como o que sempre foi, filla predilecta da Coruña. Dito isto, volvamos á política cativa. O Goberno do señor Laje Tuñas trae hoxe a este pleno unha proposta unilateral que diga o que diga na súa intervención primeira, segunda, terceira ou na propaganda, nin é de trámite, nin é de vida. E non é nin de trámite, nin de vida, cando menos por tres razóns. Non o é, en primeiro lugar, porque con este modificativo de crédito, o Goberno do señor Laje Tuñas nos pide que lle deamos o visto bo á legalización de 8 facturas irregulares, que é como lle chaman vostedes ao recoñecemento extrajudicial de crédito cando gobernan outros. Como agora gobernan vostedes en solitario, estas son as súas facturas irregulares e só para vostedes son as advertencias do interventor. En segundo lugar, non é de trámite tampouco, porque se nos pide, como indicaba o voceiro do BNG, o noso consentimento para reforzar con 120.000 euros partidas que esgotaron, polo que parece, en 4 meses. Curioso, señor Laje, porque o estado de execución a 1 de xuño no INCE é do 21,6%. Repito, do 21,6%. Só pode ser mala planificación. E, por último, en terceiro lugar, este modificativo non é de trámite nin é debido porque o recorte de 700.000 euros que se pretende aplicar no INCE, ademais de mala idea, podía evitarse. Tiveron 3 oportunidades para facelo, de feito. A primeira, durante o que vostedes chaman negociación do Presco, na que a Marea Atlántica, e non só a Marea Atlántica, dixo que a cultura necesitaba máis, non menos. A segunda oportunidade foi logo de aprobar o plan neste pleno, con noso apoio, efectivamente, cando lle pedimos públicamente nas comisións, coa mellor das intencións, que reconsiderasen o recorte. E a terceira, na Comisión de Facenda desta mesma semana, na que propuxemos deixar o asunto sobre a mesa e sentar a negociar unha alternativa. Honestamente, e hoxe o confirmamos, co que escoitamos aquí, creemos que neste pleno hai votos suficientes para un plan de choque cultural, que, ademais de ser necesario, seguro que lles dá para engadir unha bonita foto ao álbum da señora Rei. Non hai que ser adiviño para saber o que pasa cando un lle di 3 veces que non a alguén, pero, por se acaso, non quedou claro, anuncio, como xa fixen o luns, que imos votar en contra deste recorte. En contra deste recorte e en contra da moi deficiente xestión do seu goberno, señor Laje, en materia cultural. Do seu goberno, e se me permiten a broma, da UTE, Borrego, Celemín, ou Sobral Celemín, ou Borrego, Sobral Celemín, ou Cedillo Borrego, ou Celemín, Cedillo Borrego, como queira que se chame agora a UTE, porque eu nisto estou tan perdido como calquera profesional da cultura desta cidade. Confíen na xente que sabe, señor Laje, confíen na xente que traballa na cultura, que sabe máis, está mellor coordinada, escoítena como estamos escoitando nós, falen coas compañías de teatro e de danza, falen coas librerías, co audiovisual, falen coas salas de concertos, coa xente da música, cos xestores e xestoras culturais, porque lle van poñer sobre a mesa dúcias de propostas sensatas e atinadas que todas xuntas custan menos da metade do que vai gastar vostede este ano en propaganda. Está moi ben que lean as notas de prensa da patronal inmobiliaria. Está moi ben. Pero lean tamén os informes do Consello da Cultura Galega. Verán que a caída das afiliacións na Seguridade Social é maior no sector da cultura que no da construción. Verán que o impacto da crise sobre as actividades estacionais é moi serio. Verán que sen axuda pública as restriccións da nova normalidade poden obrigar a pechar a moitas empresas no sector da cultura e a destruir máis emprego aínda. Verán, como nos están dicindo todas as entidades, todas sen excepción, que o outono tal vez sexa demasiado tarde. Coa mesma claridade coa que lle digo que a súa UTE non funciona e que este recorte é un erro, señor Laje, tamén lle digo que rectificar a tempo é boa cousa. E que se queren rectificar, se de verdade queren corrixir o rumbo da política cultural neste primeiro ano, aquí está a man tendida da Marea Atlántica. Para impulsar un plan de choque cultural que mereza tal nome, sí. Para chantaxearnos e facernos cómplices dos seus erros, non. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Partido Popular, señora Gallego. Muchas gracias, señor Laje. Nosotros hablamos y trabajamos para nuestra parroquia, que son todos los coruñeses los que nos votan y los que no. Desde que se decretó el estado de alarma, el Partido Popular tendió la mano al Gobierno local el primer día y la ha mantenido tendida para ayudar en todo lo que necesitase.
Pusimos en conocimiento de todos los grupos las propuestas recibidas de distintos colectivos, nos remangamos desde el primer momento para agilizar un acuerdo social y económico y pusimos ladrillos para construir puentes. Presentamos más de 100 propuestas y muchas han sido tenidas en cuenta. Fruto del trabajo de todos los grupos municipales, se aprobó por unanimidad en este Pleno el Plan de Rescate Económico y Social que ahora hay que poner en marcha porque ya vamos tarde. Ya estamos en la llamada nueva normalidad y lo que vemos es que muchos negocios que han cerrado la persiana con el estado de alarma no la han podido volver a abrir. Hoy traen a pleno este modificativo en el que se dan de baja 700.000 euros del INCE, motivado por el acuerdo al que se llegó de manera unánime por todos los grupos municipales para aprobar ese plan de rescate social y de reactivación económica ocasionado por la situación originada por la COVID, tal y como ya se ha comentado. Señor Martínez, lo dijimos, en todas las comisiones hay prioridades y ahora mismo no son las fiestas, que por otra parte ustedes, cuando las programaban otros gobiernos, consideraban un despilfarro, igual que las facturas irregulares las consideraban reconocimientos extrajudiciales, que aquí va cambiando el cuento según a quién le toca. Despilfarro era contratar a los mismos artistas por mucho más dinero que otros ayuntamientos o que otros gobiernos, como hacían ustedes. Despilfarro era organizar eventos sin retorno para la ciudad, o a lo mejor es que la ciudad estaba tan abandonada que no atraía a nadie. No es que ahora esté mucho mejor, pero eso ya no es objeto de este debate y más tarde tendremos ocasión de hablar de eso. Pero además hablan de que las políticas culturales sufren más de lo debido y que el sector cultural es uno de los más castigados por la crisis. Además, tengo que recordarle que lo que se reduce en fiestas se incrementa en cultura, con lo cual la partida cultural no sufre para nada. Cierto es que los bonos culturales aún no se han puesto en marcha, pero la modificación presupuestaria está aprobada. Ahora lo que urge es acertar y empezar ya de una vez. Por desgracia, son muchos los sectores que se ven y se verán afectados por la crisis que tenemos encima. Y mire, en la Diputación han recortado un 30% el presupuesto en cultura. La Diputación, gobernada por el Partido Socialista y el BNG. Un 30%, 1,7 millones, sin una queja del señor Lema. Por supuesto, los demás lo aprobaron y lo propusieron. Nosotros sí lo hicimos constar. Aquí hemos pactado y aprobado en este salón de plenos un plan de rescate económico y social entre todos los grupos municipales. Nos gustaría haber podido disponer de más fondos para el plan de rescate social y económico, reduciendo gastos en externalizaciones, en publicidad, en fiestas que no se van a realizar, 3 meses de estado de alarma en el que no se pudo hacer nada. A partir de ahora, aforos limitados sin grandes eventos, lo que supone menos gasto. Y también es verdad que nada sabemos de la programación cultural. Hay que tener en cuenta, además, que el INCE cuenta con un remanente de más de 600.000 euros según la liquidación de 2019. También nos gustaría no haber tenido que destinar 12 millones de euros del superávit a pagar sentencias judiciales heredadas del antiguo testamento socialista, pero bueno, hubo que hacerlo. Entendimos que esta era y es tiempo de sumar, de negociar y de consensuar, como hemos intentado desde el primer minuto de mandato, y no de restar, de ser sectarios o de imponer, como han tratado otros pretendiendo excluir a nuestro grupo de todas las negociaciones. Este es el camino, el del diálogo y el del acuerdo. Nosotros así lo entendemos. En mi intervención en el pleno anterior hice referencia al informe del interventor que apuntaba a que en el INCE había que hacer un ajuste de 700.000 euros en el presupuesto. Es el primer punto que hoy se aprueba, es lo que estamos haciendo ahora, ajustar el presupuesto del INCE a lo que hemos aprobado por unanimidad en el mes pasado. Sí quiero recordar, porque me parece importante, que también señalaba el interventor que hay en vigor un plan económico-financiero que preveía el cumplimiento de la regla de gasto en 2019 y que se volvió a incumplir por segundo año consecutivo y hay que adoptar medidas. Es importante que el Gobierno flexibilice la regla de gasto en un momento tan complicado como el que estamos pasando y así lo están pidiendo todas las entidades locales. Pero nos tememos que no solo no lo va a hacer, sino que además la señora Montero ha vuelto el martes a la carga con los ahorros de las entidades locales y ha vuelto a repetir que se quieren adueñar de los remanentes para que los gasten Sánchez e Iglesias como crean conveniente. Ya arruinó Andalucía y ahora va a por España. Dicen que esos ahorros los quieren utilizar el Estado para la reconstrucción del país.
Fíjese cómo deben estar las cuentas. El dinero de las entidades locales lo tienen que gestionar y gastar las entidades locales porque les pertenece y porque son quienes están en primera línea ayudando a los vecinos. Ayuntamientos. Hemos aprobado mociones, no hay alcalde que no exija disponer de ese dinero. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. Señora Martínez, agradecerlle a súa coherencia, ao igual que o señor Jorquera. Coincidimos con ambos na necesidade de dinamizar culturalmente a cidade, de ser proactivos e, polo tanto, de manter toda a interlocución que sexa necesaria. Polo tanto, nunca é suficiente. Evidentemente, dende a Consellería de Cultura se está a falar cos diferentes axentes que operan na cidade. Entendemos que toda a crítica constructiva dentro da coherencia que teñen manifestado pois encaixa, creo que no sentir colectivo que se ten manifestado aquí no pasado pleno do 1 de xuño, no que todos fomos capaces de acordar un plan de rescate económico e social por máis de 13 millóns de euros. Un plan que contempla axudas para as persoas, para os autónomos, para as pequenas empresas afectadas pola crise do COVID e que efectivamente obrigou a facer cambios no orzamento para poder dotalo económicamente con recursos suficientes. Fixémolo empregando por unha parte o remanente, quero recordar, e por outra acudindo a partidas orzamentadas que nas circunstancias nas que estábamos e nas que seguimos estando non ían a poder ser destinadas aos fins inicialmente previstos. Citas tan importantes no calendario como, por exemplo, a Tall Ship Race aprazáronse no calendario, liberando, no seu caso, o orzamento asignado para ese evento. Alguén dubida do impacto que pode ter un evento destas características? Penso que ninguén que teña sentido común e teña os pés na terra dubidaría dese impacto. Pero sí, o realismo nos levou a todos a tomar decisións. Decisións que, dentro dos cambios comprometidos o pasado 1 de xuño, figura unha baixa de 700.000 euros no INCE. Aprobámola o pasado 1 de xuño e agora é preceptivo tamén aprobar a modificación no propio INCE para culminar dita tramitación. Polo tanto, eu agradezco, como non pode ser de outro xeito, a coherencia de todos os grupos que son capaces de seguir mantendo que o prioritario é lanzar as axudas para os autónomos, para as micropemes, para a industria cultural. En definitiva, agradezco a todos os grupos, en nome do noso goberno, como non pode ser de outro xeito, esa coherencia e, sobre todo, que fóramos capaces e sexamos capaces de entender que, por riba de intereses pouco entendibles, hai un acordo que puxo por primeira vez en moito tempo a Coruña de exemplo á hora de falar dos seus representantes públicos. Eu teño que decir hoxe, polo menos nesta primeira intervención, e a raíz da intervención do voceiro da Marea, ten que permitirme, señora Gallego, que aparte de agradecerlle, igual que a señora Martínez e o señor Jorquera, agradecerlle a disposición que manifestaron e que manifestan a que saquemos adiante este plan de rescate, que centre os últimos segundos da miña intervención nalgúns comentarios que fixo o señor Martínez. Porque creo que este, que é un asunto tamén de trámite e que é un acto de trámite debido, o que quero recordar que, ademais, só estarían legitimados para recurrir aqueles concelleiros que votasen en contra no seu día do modificativo 2. Pero máis alá diso e máis alá das cuestións técnicas está o que hoxe temos asistido aquí, non? A falta de respeto, señor Martínez, é dicir, a súa extemporaneidade, a súa falla de respeto absoluto. Vostede pode intentar destruir a Marea, que o fai con bastante ahínco, non? Pode facelo na súa casa o que considere, pero a Corporación Municipal eu creo que merece todo un respeto
Aquí a única UTE que teñen os concelleiros é cos veciños e cas veciñas da Coruña. E eu creo que hoxe vostede saltou un paso máis. É dicir, as normas de convivencia, de entendemento, levan consigo que se pode ser duro, moi duro na crítica política. Pero a falta de respeto personal, o intentar ningunear a presidencia, señor Martínez, que é o que lle molesta? Que temos unha alcaldesa que lidera un goberno e que lidera unha corporación e que chega a acordos con todos os grupos. Moléstalle que unha muller lidere a corporación? Que é o que lle molesta? Paréceme unha falta de respeto, impropia de alguén como vostede, que podo admitir que todos teñamos un día malo. O que non podo admitir é que lle falta o respeto aos meus compañeros e compañeiras. Paréceme ben que me ataque a min, xa yo digo, pode intentalo en todos os plenos. Asumo cal é o meu papel. E xa lle adianto que eu vou a dar sempre a cara polos meus compañeiros. Non sei se vostede fai o mesmo. En calquera caso, si lle pido que non enturbie o que é unha convivencia dentro da discrepancia. Unha convivencia entre todos e todas dentro da... E remato, señora alcaldesa. Señor Martínez, hoxe decepcionoume profundamente, profundamente, porque creo que a crítica política pode ser durísima. A falta de respeto creo que é algo que ninguén debe consentir. E eu non lle vou a consentir que lle falte o respeto aos meus compañeiros. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Última quenda de 3 minutos, señora Martínez. Moitas grazas, señor Jorquera. Sí, grazas, señora alcaldesa. Vou procurar ser moi breve porque os argumentos creo que, polo menos pola nosa banda, foron expostos con profusión na primeira intervención. Quero facer un recordatorio. Estamos ante a aprobación inicial, é o que se somete agora a votación. A aprobación inicial. E o BNG vai votar a favor da aprobación inicial por coherencia, porque en grande medida o que agora se somete a consideración do Pleno é fruto do acordo ao que todos chegamos. En grande medida porque tamén hai outras partidas que non forman parte dese acordo. Pero quero lembrar tamén unha cuestión que é importante que todos teñamos presente. O que pactamos foi un todo. Ese todo conlevaba tamén pactar unha serie de baixas para dispormos de máis recursos para atender as prioridades neste contexto. Pero ese acordo tamén conleva a implementación dunha serie de líneas de actuación. Por lo tanto, o BNG vai condicionar a súa toma de posición na aprobación definitiva a que as líneas en materia cultural que se contemplan no Presco non queden en papel mollado. E, por lo tanto, que haxa un impulso decidido, real, por parte do Goberno municipal para que esas líneas realmente sirvan para a reactivación da cultura na nosa cidade. Pido ao Goberno municipal que sexa sensível ás críticas, que sexa sensível ás propostas, porque entendemos que no eido cultural nesta cidade é necesario un maior impulso. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Gracias, señora Rep. Alégrame saber que hai tanta sensibilidade nesta corporación polos problemas que atravesa o sector cultural, pero debo decir que esa sensibilidade non se manifestou na negociación do Presco. E como me gusta ser fiel á verdade, guste ou non guste, moleste ou non moleste, direi que ali os únicos grupos que defenderon que non se podía rebaixar o investimento en cultura foron o do BNG e o da Marea Atlántica. E esa é a razón pola que o Presco é o que é e non outro. Porque é evidente que o grupo do Partido Popular, o grupo do Partido Socialista e o grupo de Ciudadanos suman máis que os outros dos grupos. É así de sinxelo. E así se entenden algunhas das discrepancias coas que ese plan saiu adiante e así se entende que, dando 3 oportunidades para rectificar algo que é posible rectificar, como confirmaría o interventor mediante outro modificativo ou mesmo mediante emendas a este mesmo que estamos votando hoxe, pois tiña remedio. Mire, señor Laje, a ver como lle digo isto.
de faltas de respecto que cualificou os grupos de apoio mutuo como un chiringuito, non acepto leccións. E sobre como e onde cada quen defende os seus compañeiros de partido do grupo municipal, aconsellolle que non vaya por ese camiño, porque tampouco está para dar leccións. Si quere falar do fondo da cuestión, en lugar deste teatro, calquera que fose testemunha do que pasou aquí durante 4 anos, en fin, esta pel sensible que teñen agora, estas chamadas ao respeto e á paz, en fin, si quere ir ao fondo da cuestión, si de verdade quere defender os compañeiros diante das críticas que non só formulou este concelleiro, sino outros nesta corporación hoxe, vai ao fondo da cuestión. Cal é o balance que fai da xestión da área de cultura, memoria e educación neste primeiro ano, señor Laje? Cal é o balance que fai do conflito cos conserxes, do conflito coas familias das becas USAs, que tamén deben ser outro chiringuito, dos 4 contratos menores que resumen a xestión en memoria histórica, da parálise dende o 22 de maio do contrato de adquisición de libros das librarías para as bibliotecas sen ningún tipo de explicación, sobre a non licitación do contrato de bibliotecas, sobre a non licitación do contrato de venda de entradas dende o 10 de decembro, sobre o sin Dios, se me permiten a expresión coloquial, no INCE, vicepresidido por un concelleiro que non ten competencias no ramo e co Consello de Administración, co Consello Reitor coa presenza dun asesor que creo que hoxe é asesor de comercio, sobre as axudas de 200.000 euros coa que incumpriron o acordo que asinamos para os orzamentos, que rectificaron ao día seguinte e que non hai ningún só colectivo cultural a que lle parezan que están adecuadamente feitas. Ese é o balance, señor Laje. Si quere defender a un compañeiro das críticas que se formulan lexítimamente neste pleno polos membros da corporación despois dun ano de xestión, fágao. Explíquenos cales son os resultados no financiamento da Sinfónica, explíquenos cal é a situación da Banda Municipal de Música, por que están descontentos os membros da Banda Municipal de Música co xeito no que están xestionando a renovación da parcela de director. Fálenos sobre esas cousas. Porque cada vez que este grupo ou calquera outro formula algunha opinión, valoración, crítica ou unha simple pregunta sobre a súa xestión en cultura no último ano, sempre responden con algunha evasiva ou con cerimonias como a de hoxe, que, en fin, supoño que a quen non estivo aquí 4 anos tal vez lle resulten cribles, pero aos que sí que estivemos aquí en absoluto. Nada máis. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Muchas gracias. Relájese, señor Martínez, que le va a dar algo. Desde luego que los 4 años anteriores son para olvidar. Ahora menos mal que ya están fuera. Señor Martínez, mucho interés por el INCE y la cultura, pero ni asiste a los consejos rectores. Yo no sé si es por no madrugar, por falta de interés, pero eso sí es una falta de respeto justo en este momento en el que toca aportar a todos. Y ustedes que tanto se quejan, pues hombre, lo mínimo sería que exponga todas estas cosas en donde tiene que exponerlas también. Aquí está muy bien, pero en el Consejo Rector, que para eso le convocan. En lo que sí le tengo que dar la razón es, y estamos de acuerdo, es en que no existe una verdadera gestión cultural. Esa es la realidad. Pero tampoco existió con la marea. Pero le repito, una cosa son las fiestas y otra cosa los grandes eventos que no se van a poder hacer, y otra cosa es la cultura y el apoyo al sector cultural, que, le repito, esos 700.000 euros se han ido al sector cultural a través de la Concejalía de Cultura y los bonos culturales que hay que poner en marcha. Pero el ajuste de 700.000 euros en el presupuesto del INCE, motivado por el Plan de Rescate Social y Económico, que fue aprobado por unanimidad y con el que estamos de acuerdo, no es el único punto que se va a votar ahora. En este modificativo se incluye también un crédito extraordinario para pagar facturas irregulares, una vez más, que no contaban con presupuesto ni con contrato el año pasado, por importe de 30.000 euros. Son de energía y de derechos de autor. Solía ocurrir siempre porque se presentaban tarde. Y un suplemento de crédito de 116.500 euros, que sí es verdad que no consideramos necesario teniendo en cuenta el grado de ejecución
del presupuesto del INCE que se adjunta al expediente, de unos créditos totales de 6.245.828 euros, descontando ya los 700.000 que se aprueban hoy, quedarían 5.545.828 euros. Se han gastado únicamente a 1 de junio 1.352.000 euros, por lo que tiene sin ejecutar más de 4 millones de euros, 4.200.000, es decir, más del 75% del presupuesto. No entendemos la prisa ni la necesidad para traer a pleno este suplemento de crédito cuando además no sabemos nada o casi nada de la programación del INCE de este año. Está claro que los meses que se han perdido no se van a poder recuperar, pero tampoco vemos que se justifique el suplemento en el expediente. Es más, pensamos que más de 5 millones para el INCE en este año va a sobrar. Pero bueno, iremos viendo cómo hemos quedado en la Comisión de Hacienda, por acuerdo de todos los grupos, la ejecución del presupuesto tanto del Ayuntamiento como del INCE, la evolución de los ingresos municipales y las necesidades de los sectores más afectados por la crisis. Yo estoy segura de que va a haber que hacer más ajustes. No obstante, y a la espera de ver esa ejecución y el desarrollo del Plan de Rescate Social y Económico, y para ser congruentes con nuestro apoyo al mismo, pues vamos a votar a favor. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, para pechar o debate. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, efectivamente, hai que pasar das palabras aos feitos. Se pasou os feitos dando un paso importante na Xunta de Goberno deste pasado luns, onde se aprobaron prácticamente a metade dos fondos contemplados no plan e que van dirixidos a gasto corrente e a investimento para autónomos e para micropemes, é a primeira parte. Na segunda parte, darase cumprida conta nos próximos 15 días ao respecto do que ten que ver coa industria cultural e tamén do comercio e hostelería. Polo tanto, o que se pon sobre o papel, o que ten que arrincar, poñerse a andar e, polo tanto, facer o posible porque o seu grado de execución sexa o máis amplo. Pero tamén é certo que ninguén entendería que nesta cidade, que diante da ameaza de rebrotes na actual pandemia, o Concello dera pasos para falar de actos multitudinarios, como os que tradicionalmente formaban parte da axenda lúdica do verán. Por iso, temos coincidido en por que se operaba cos créditos como se operaba, e penso que a baixa de crédito non afecta en ningún caso aos sectores da cultura e da música desta cidade. Cabe recordar que a maior parte dos fondos aos que facemos alusión, desos 700.000 euros, a pesar de que o señor Martínez nos queira levar á confusión, non estaban pensados nin estaban previstos para actuacións ou eventos de grupos da cidade, sino que estábamos a falar de grandes eventos con outro tipo de repercusións importantes e que, desde logo, ninguén lle resta trascendencia en condicións normais. Pero o que non se pode é tirar de demagoxia e vir a formular propostas fora de lugar. Señora Gallego, entendo a crítica que poida formular. Vostede sabe, porque ten participado no Consello do INCE, sabe das dificultades que existen en moitos momentos. Evidentemente, se está traballando e estudiando como se pode mellorar o funcionamento. Eu creo que compre decir as cousas con claridade, non omitir que desde fai xa uns anos, como vostede coñece, hai algunhas dificultades e esas dificultades deben de ser abordadas con sentidiño, con cabeza e seguramente co diálogo necesario para que o impulso á cultura na cidade tamén teña un elemento de acompañamento, un elemento tractor como é o INCE. Quero recordar que o plan de reactivación contempla un reforzo de 300.000 euros para a programación de actividades culturais de pequeno formato, 180.000 euros para a posta en marcha de becas de creación artística e 430.000 para un bono cultura. Por certo, que hai algún grupo que fala de iniciativas, pero despois tampouco explica como. Neste caso,
o Goberno está intentando poñer en marcha unha iniciativa que ten poucas semellanzas en ningún outro concello de España. Económicos, ningunha, desde logo, polo importe do que estamos a falar, para axudar precisamente a dinamizar os pequenos negocios vinculados coa cultura. E, señor Martínez, agardo que rectifique, porque eu o que podo facer é ratificar. Se a vostede non lle pareceu suficiente, volvollo a reiterar. O que pasa é que se lle pinchou un globo. Claro que son un chiringuito os GAN, señor Martínez. Un chiringuito, yo repito e yo reitero. E vostede o que fixo hoxe aquí é unha falta de respeto aos meus compañeiros a un nivel que non chegou nunca ninguén. Creo que vostede está condicionado polo que lle pasou nos últimos anos, pero non o debe de pagar esta corporación, e moito menos a cidade da Coruña. Os coruñeses e as coruñesas non teñen por que pagar nin as filias nin as fobias de ninguén. Estamos aquí para entendernos, para negociar, para acordar. Pídolle que abandone, de verdade, a actitude que están tendo, que creo que non é nada positivo, señor. Remato, nada positivo. Apelo á responsabilidade. Volvan á senda da construcción e do diálogo. Abandonen a trinchera, baixen do monte. Remate xa, señor Laje. Moitas grazas. Ben, imos proceder á votación deste punto número 3 de aprobación inicial do expediente de modificación do orzamento. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións non hai. Queda aprobado. Moitas grazas. Asuntos 4 e 5 da orde do día, señor secretario. Sí, asunto número 4, aprobación definitiva do estudo de detalle para a ampliación da instalación de Show Adenco Carbón Spain S.A. E asunto número 5, aprobación definitiva do estudo de detalle para completar e axustar rasantes na esquina da avenida Lamadosa coa rúa Jerónimo Vázquez Franco. De conformidade co resolto na Comisión de Portavoces, efectuará unha deliberación conxunta de ambos os dous asuntos e votación separada e requiren maioría simple. Moitas grazas. Señor Díaz Villoslada, ten a palabra para a exposición inicial. Sí, grazas, señora presidenta. Saudar a toda a corporación, os medios e o persoal que apoia este pleno. E eu, con carácter preliminar, porque creo que non me queda outra, e non me gusta entrar no barro habitualmente, nin na miña breve experiencia parlamentaria, nin na experiencia municipal na que estou formando parte desta corporación, pero non sei se, señor Martínez, é nerviosismo, é debilidade, é puro electoralismo ou é simple mezquindade, pero, señora presidenta, señor secretario, me gustaría que se recollera en acta, pola miña parte, a miña máis enérxica repulsa, o meu máis enérxico rexeitamento pola intervención do señor Martínez, porque creo que está a subvertir de forma grave a mínima cortesía e respeto a este pleno municipal. Non só os concelleiros aludidos do Grupo Municipal Socialista, sino que creo que está a atacar a mínima cortesía do pleno municipal da Coruña. Mais, as súas palabras pode ser que teñan un certo componente de insuria ou de calumnia. Creo que conste en acta na miña intervención este chamamento, non sei que opinará a súa voceira, non sei que opinarán o resto dos seus compañeiros de grupo municipal, pero realmente creo que traspasaron unha liña vermella da simple e máis mínima cortesía á hora de debater os asuntos públicos de interese da cidade. E pasando aos asuntos que sí que de verdade lle interesan á cidade, que sí que de verdade lle interesan os asentes sociais e os asentes económicos, cuestións as que nunca creo que se faceron no seu goberno municipal nas diferentes cidades nas que tiveron a honra de gobernar.
E, en ese sentido, esperamos que esa dinámica na que están a posicionarse señor Martínez, e confío que non sexa o posicionamento conxunto de todo o Grupo Municipal da Marea Atlántica, pois debe ser o que nos guíe para ser capaces e ser quen de debatir os asuntos que, insisto, realmente lle importan aos cidadáns. Dous asuntos que traemos desde a área do urbanismo a este pleno son dous instrumentos menores de planeamento en canto que son estudios de detalle, pero que son importantes, de relevancia urbanística importante, ben para rematar ou mellorar as condicións urbanísticas de algunha zona da cidade concretamente, que logo veremos, ou ben para tratar de facilitar o impulso industrial de algunha das importantes plantas que temos na Grela. Este é o primeiro caso que traemos para aprobación definitiva ao estudio de detalle na estrada de Baños de Arteixo, número 34 do Polígono da Grela, promovido pola compañía Soguadenco Carbón Spain, Sociedade Anónima. En marzo de 2019, esta compañía, que, como sabemos, no ano 2016-17 adquiriu SGL Carbón, a compañía alemana, presentou no rexistro do Concello precisamente esta solicitude de estudio de detalle. No mes de maio do ano pasado tamén, presentaron unha serie de documentación complementaria e, á vista dos informes técnicos, xurídicos e de planeamento necesarios, a Xunta de Goberno Local aprobou inicialmente este estudio de detalle na sesión do 20 de novembro de 2019, debendo cumprirse as notas, os requerimentos sinalados no informe de planeamento urbanístico do día 12 de novembro anterior. O procedimento a seguir neste estudio de detalle, e no que veremos no asunto seguinte, está previsto no artigo 82 da Lei 2/2016 do Solo de Galicia. Someteus a preceptiva información pública, non se presentaron alegacións neste trámite de información pública e se emitiron os informes sectoriais requeridos, emitidos tanto pola Dirección Xeral de Emerxencias e Interior da Xunta de Galicia, Dirección Xeral de Patrimonio Cultural tamén da Xunta de Galicia e por parte da Axencia Galega de Infraestructuras. Como sabemos, os decretos do estado de alarma suspenderon os trámites administrativos durante ese estado de alarma que se retomaron e se levantaron o día 1 de xuño de 2020. O 15 de xuño, Soguadenco presenta a nova versión deste estudio de detalle a maio de 2020, co obxecto de dar cumprimento ás observacións que se realizaran desde o Departamento de Planeamento Urbanístico e o que permitiu que o informe técnico xurídico final fora favorable. O ámbito, o obxecto deste estudio de detalle, abrangue unha superficie de 80.877,38 metros cuadrados que está clasificada no Plan Xeral vixente como solo urbano consolidado suxeito ao cumprimento da norma zonal 7, como sabemos, de instalacións especiais. En esencia, o obxectivo deste documento, deste estudio de detalle, é a previsión de 3 novos volumes desta parcela. Justifícase no expediente o cumprimento da ocupación máxima da parcela que non supera o 45,04%, moi inferior ao máximo permitido. Hai unha previsión tamén de nova dotación de prazas de aparcamento correspondentes á ampliación solicitada e consta tamén no expediente a xustificación de cumprimento da normativa sectorial que lle afecta á parcela. Como sabemos, despois de que se dictaminara este pasado luns na Comisión de Urbanismo e Vivenda este expediente de estudio de detalle, despois de coñecer tamén o informe preceptivo emitido pola Secretaría Xeral do Pleno, propoñemos a este Pleno a aprobación definitiva deste estudio de detalle e que se podan iniciar os trámites administrativos para garantir a súa entrada en vigor. Eu quero, finalmente, insistir en que este estudio de detalle, aínda que se trata de un instrumento de planeamento de rango inferior, pero que precisa aprobación efectivamente plenaria, vai permitir asegurar o futuro desta importantísima planta industrial da cidade no polígono da Grela, que se dedica á fabricación dos electrodos de grafito, como sabemos, que ten a máis de 150 empregados e que está dando lugar a un volumen de facturación e de vendas importantes. Por iso nos parece relevante que, aínda que a natureza deste instrumento de planeamento
non sexa dun rango superior, porque non é preciso, si que viabiliza precisamente o futuro industrial desta planta na nosa cidade. Polo que respecta ao segundo estudio de detalle, que traemos tamén para aprobación definitiva deste pleno, o que ten por obxectivo é completar e reaxustar únicamente, porque é o único obxeto deste estudio de detalle, as rasantes no cruce da Avenida de la Madosa coa Rúa Jerónimo Vázquez Franco. En xullo de 2019, a compañía promotora Construcciones Atocha 2007 Sociedade Limitada solicita a aprobación deste estudio de detalle. En novembro, despois dunha serie de requerimentos, presenta un novo estudio modificado que tamén dá lugar a que se poda aprobar por parte da Xunta do Goberno local o pasado 20 de novembro de 2019 inicialmente este estudio. Someteuse a información pública, ademais de notificarse aos titulares catastrais dunha parcela que linda co ámbito deste estudio de detalle. Presentáronse dúas alegacións, ainda que unha pode ser idéntica á seguinte e unha terceira pode máis que ser unha alegación que o que solicita é unha serie de estudios de afectación do tráfico e emitíronse os correspondentes tamén informes sectoriais pola ubicación deste ámbito de actuación emitidos tanto por parte da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural como do Ministerio de Fomento a través da Dirección, do que era o Ministerio de Fomento a través da Dirección Xeral de Carreteras e tamén un informe sectorial necesario da Dirección Xeral de Aviación Civil. Tamén este expediente sufriu a paralización administrativa dos trámites determinado polo decreto do estado de alarma e tamén levantada esta suspensión de prazos o día 1 de xuño nos permite traer este estudio de detalle a este pleno para aprobación definitiva unha vez que o promotor tamén completou os documentos nos termos requeridos e o que permitiu que se informara tamén favorablemente tanto desde a perspectiva xurídica como de planeamento. Tamén dictaminouse este estudio de detalle na Comisión de Urbanismo e Venda deste pasado luns e tamén se emitiu o preceptivo informe da Secretaría Xeral do Pleno polo que solicitamos ou traemos para, como proposta, esta aprobación definitiva que en todo lugar vai dar lugar a unha mellor colmatación ou remate urbanístico deste cruce que está afectado por esta deficiencia de rasantes. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Villoslada. Iniciamos esta quenda de debate, un único turno de 3 minutos. Señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. No que se refire ao primeiro asunto, este estudo de detalle conta co informe técnico xurídico favorable nunha superficie de máis de 80.000 metros cadrados. A súa clasificación dentro do pexón polo tipo de chan consolidado está suxeito a unhas condicións como instalación especial que especifica que toda nova edificación que se pretenda construir requerirá a aprobación previa dun estudo de detalle, 3 novos volumes e a creación de 59 prazas de aparcamento que contan co cumprimento da normativa sectorial. E tal como facía referencia o señor Villoslada, no momento de crise económica que vivimos como consecuencia do COVID, permítanme dicir, esta aprobación é motivo de satisfacción cando unha empresa cumpre con todos os requisitos e, ademais, xoga un papel importante para a economía da cidade. É un indicador de que a industria debe ser unha aliada, invitando tamén a colaborar en medidas medioambientais. Todos podemos convivir e medrar porque hai que entenderse. Cun importante número de traballadores, os beneficios desta empresa en 2017 foron de 7,5 millóns de euros e das empresas que optan por invertir en mellorar as súas instalacións hai un ano investiron 1 millón de euros. Apoiar o crecemento destas empresas con axilidade na resolución de trámites para que así poidan seguir investindo parte dos beneficios na propia instalación repercutirá en prosperidade para a Coruña. As empresas e os seus empregados necesitan sitios que demostren relevancia e dinamismo e Coruña ten moito que achegar apostando por impulso empresarial tan necesario nestes tempos e nos que están por vir. Doutra banda, traese tamén a aprobación definitiva de outro estudo de detalle para complementar e reaxustar rasantes na esquina da Avenida Llamadosa coa Rúa Jerónimo Vázquez Franco, onde se desestiman alegacións baseándose no informe técnico xurídico municipal, xa que novamente esta aprobación conta cos informes favorables, o noso voto será a favor nos dous asuntos. Moitas grazas.
Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, moitas grazas, alcaldesa. No asunto da aprobación definitiva do estudio de detalle para a ampliación de instalacións de Show Adenco Carbón Spain S.A., desde o BNG imos votar a favor. Trátase de autorizar con este estudo de detalle a ampliación de volumes da fábrica situada no polígono da Agrela. Con este aumento de volumes estamos tamén axudando o mantemento e incluso o crecemento da actividade industrial desta fábrica de electrodos de grafito, anteriormente SGL e antes Genosa. Entendemos que é fundamental apoiar a actividade industrial na nosa cidade e na nosa comarca, que cos sucesivos peches ou ameazas de peche estamos a ver como se converte nun auténtico deserto industrial. Nesta crise da COVID-19 vimos ben de perto os perigos de non producir os bens necesarios no noso país. Vimos os perigos de producir eses bens fora do noso país. Polo tanto, agora, máis que nunca, é preciso que nos poñamos a traballar para poder asentar a actividade produtiva no noso país e, nomeadamente, no que nos corresponde a nós nesta corporación que é a nosa cidade. Porque o certo é que temos un capital humano, aínda que non me gusta nada esta expresión, pero é un capital humano moi valioso porque se trata de empregos, ademais, que adoitan ser dunha grande calidade e, polo tanto, hai que traballar a prol de que aumente a actividade industrial na nosa cidade e na nosa comarca. Por iso tamén aproveitamos para exixir a este Goberno municipal que cumpra cun dos acordos recollidos no acordo de mandato que asinamos en xuño do ano pasado, que é o de desenvolver ou implementar ese plan de industrialización para a cidade e a comarca, porque está pendente, hai unha diagnose realizada e pagada por este Concello no anterior mandato e creemos que é fundamental que nos poñamos a traballar. E no asunto 5, de aprobación definitiva do estudo de detalle para completar e reaxustar as rasantes da esquina da Avenida da Lamadosa coa rúa Jerónimo Vázquez Franco, tamén queremos anunciar o noso voto favorável, porque o único que se pretende con este estudo de detalle é axustar a rasante dun viario no barrio de Eirís. Se ben é certo que houve alegacións, estas eran máis ben contrarias á existencia do propio viario e non o axuste da rasante, que é o que se acorda con este estudio de detalle. O certo é que o viario xa existe no propio Pexón. Entendemos que a súa construción no marco do desenvolvemento urbanístico da zona que está recollido no plan axudaría a unha maior armonización da contorna e, polo tanto, votamos a favor. Si queremos lembrar tamén outro acordo de mandato neste asunto, que é o acordo de mandato en canto a desafectación das veciñas e veciños de Elviña, que seguen agardando e desde o BNG nos comprometemos con eles e se comprometeu tamén o Goberno local a asinar o acordo de mandato en xuño de 2019 e queremos facer unha vez máis fincapé neste asunto. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Grazas, señora Rei. Bueno, un saúdo a todas as persoas que nos siguen dende o Pleno ou dende as súas casas. Eu si quería comezar como os colegas do Partido Socialista facendo mención e sorprendéndome tamén, mostrando a miña sorpresa e o grau de dramatismo das súas intervencións, porque, bueno, eu levo moi a miña honra 5 anos neste salón de pleno defendendo a cidade, participando de debates e sufrindo tamén as embestidas dos partidos da oposición neste pleno. Eu creo que non deberían de confundir as desavenencias, as críticas, coa falta de respeto. Eu creo que non sei se é que non teñen memoria ou que peor, esqueceron as sabiendas o que pasou neste pleno no pasado. Bueno, me alegro de que volva o señor Laje, porque tamén quería facerlle unha mención directa. Bueno, eu non paro de escoitar suxerencias, sospeitas, amenazas de acudir á xustiza por xestións ou por actitudes neste pleno e eu creo que non é unha boa práctica esa. Eu creo que se teñen algo que afear
e que creen que é delictivo deberían de ir á xustiza e non pois infundir amenazas e sospeitas que eu creo que non axudan nada ao bo clima constructivo. E lles digo todo isto dende o cariño, señor Laje, dende o absoluto cariño e o aprecio persoal que teño por vostedes, pero que eu creo que non están tendo unha actitude nada seria, nada responsable e nada adecuada, sobre todo tendo en conta a responsabilidade que temos como representantes públicos, non? E a imaxe que damos ao resto da cidade. Vostedes falan de ambiente, falan de falta de respeto. Neste pleno vivimos verdadeiras faltas de respeto. Neste pleno, algúns dos concelleiros que estamos aquí sentados fomos reprobados polo pleno por cuestións que se demostraron falsas ante a xustiza. E estou falando da señora Claudia Delso e de mí mesmo ou do señor Alberto Lema. Nós si fomos tratados con falta de respeto, por certo, ademais, por compañeiros do seu partido, porque lle recordo que houve compañeiros do seu partido que actuaron como fiscales ante o señor Lema e ante min dentro deste pleno. Eso eu creo que sí que son actitudes nada constructivas e, ademais, vergonzantes. E, insisto, dende o máximo cariño, lles digo todo isto. E, pasando da cuestión, efectivamente, se traen a este pleno dous asuntos de trámite, cos que non estamos en desacordo, pero, e resumo radicalmente, porque consumí moito tempo da miña intervención coa anterior reflexión, que me parecía importante, porque eu creo que se estaban desmadrando de alguma maneira as cousas e a cidadanía non merece eso, pero vamos a absternos nesa votación porque non estamos de acordo en como se está procedendo dentro do urbanismo na cuestión da tramitación urbanística, porque se nos presentan as cousas xa pechadas, de alguma maneira. Eu creo que, vostedes decidiron gobernar en minoría, é lícito, é unha decisión que tomaron, é lícito, pero deben buscar acordos e eu creo que a priori. E como mostra desa falta de transparencia, o que hoxe saía nos xornais sobre a sentencia da Audiencia Si xa remato, a sentencia da Audiencia Nacional respecto á falta de transparencia no Porto, nós nos preguntamos que é o que está pasando no Porto dende que non estamos no Consello de Administración do Porto. Se demostrou que nos intentamos abrir as portas do Porto e dende que xa non estamos no Consello de Administración non sabemos que é o que sucede ali. E tamén lle poño outro exemplo para que lle sirva como guía sobre a nosa maneira de proceder no pasado. As grandes decisións ou as decisións máis conflictivas ou máis dificultosas a nivel urbanístico, como foi o do Porto, intentamos tomalas de maneira concertada, convocando a través dese concurso a todos os partidos, entre os cales estaba o seu partido, o Partido Socialista. Eu creo que esa é a maneira de operar, é o que lles pedimos, que nos xa remato, que non se inclúan non a posteriori, senón no procedimento inicial de xestación das modificacións urbanísticas e, efectivamente, recollo tamén... Señor Varela, rematou o seu turno. Que, por favor, rematou o seu turno. Señor Varela, rematou o seu turno. Rematou o seu turno. Rematou o seu turno. Polo Grupo Popular, señor Deus. Bo día... Perdone un momento, señor Deus. Mire, señor Varela, non lle tome o pelo á presidencia. Non é boa idea. Non é boa idea. Vostede non ten a palabra. Non ten a palabra. Dinlle unha vez a campana. Dinlle dúas veces a campana. E posteriormente lle dixen que non tiña a palabra. Fíxeno hai media hora con outro concelleiro que cando lle dixen que rematou o seu turno, rematou de falar. Vostede pretendeu seguir falando por riba da orde que lle estaba dando e era que non tiña o uso da palabra. Se eu repito unha frase 3 veces, supoño que é porque a primeira ten dificultades de entendela e a segunda e a terceira tamén. O que non lle vou tolerar é que fale por riba de min ou que me tome o pelo. Eso non o vou a consentir nin a vostede nin a ningún concelleiro ou concelleira desta corporación. Señor Deus, ten a palabra. Podo intervir? Non, non pode. Pois entón vou a marchar do pleno, señora alcaldesa. Pois marche do pleno, que está autorizado. Señor Deus. Bo día a todos e todas. Debatimos en primer lugar el asunto del estudio de detalle que promueve la empresa Showa Denko Carbon Spain
en la parcela del polígono de la Grela. El ámbito de este estudio de detalle ocupa una superficie de 81.000 metros cuadrados aproximadamente. Está calificada como suelo urbano consolidado con aplicación de la norma zonal 7, instalaciones especiales. El objeto de la tramitación de este estudio de detalle es la necesidad de la empresa que está desarrollando la actividad de ampliar en 3 volúmenes los edificios existentes para mejorar el funcionamiento de los procesos industriales que se están llevando a cabo. Bienvenidos sean las empresas que apuestan por el crecimiento y por la inversión, además de ordenar estos volúmenes volumétricamente y tener en cuenta las edificaciones existentes. La necesidad de redacción del estudio de detalle viene dado por la propia norma zonal, que fija una ocupación máxima para la parcela de un 60% y una altura máxima para las edificaciones de 25 metros, aunque se pueden autorizar otras alturas, como existe en uno de los volúmenes que tiene más de 50 metros. En el documento se justifica la ocupación total del ámbito por las edificaciones que, incluidas las nuevas, pasa a ser de 36.443 metros cuadrados, lo que representa un 45,04%, inferior al admitido. Y además se justifica la previsión de 59 nuevas plazas de aparcamiento en el interior de la parcela, cumpliendo así los parámetros para la nueva superficie edificada. Para este expediente se han seguido las tramitaciones ordinarias para este tipo de instrumentos de planeamiento, no existiendo alegaciones en el periodo de exposición pública y contando con los informes sectoriales pertinentes. El segundo asunto es para completar y reajustar rasantes en la esquina de la avenida La Madosa con la calle Jerónimo Vázquez Franco. En el ámbito de este estudio de detalle se ciña la superficie de cesión que está delimitada por la alineación del Plan General y la acera existente, actualmente terreno sin urbanizar en su totalidad. Este ámbito tiene unas características determinadas y que condicionan su posterior urbanización, como son las rasantes de la calle de la avenida La Madosa y Fray Pedro Payo Piñeiro, que se encuentran a distinta cota. La calle Jerónimo Vázquez Franco une ambos viales con una calle en pendiente ascendente hacia la avenida La Madosa. La construcción del edificio de la esquina inferior, según datos catastrales del año 75, no resolvió los problemas de cierre de fachada ni de urbanización del espacio de cesión, por lo que en este momento es necesario establecer las rasantes de dicho espacio en continuidad con el edificio que se va a construir cerrando la manzana. En el estudio de detalle se respetan las rasantes de las aceras existentes en el contorno del ámbito y se soluciona la entrada al futuro aparcamiento del edificio pendiente de construcción. Se establecen así 2 niveles, uno inferior a cota de la calle Fray Pedro Payo y otro superior a cota de la avenida La Madosa, y la comunicación entre ambos niveles se resuelve con una escalera, existiendo un recorrible accesible por la actual acera. Se genera una zona peatonal con acceso restringido al garaje para los vehículos del nuevo edificio. Con este estudio de detalle no se altera el aprovechamiento urbanístico del suelo ni se reducen las superficies previstas para viales, espacios libres o dotaciones públicas, ni ningún otro parámetro urbanístico fijado por el Plan General. Y también se ha seguido la tramitación establecida para este tipo de instrumentos de planeamiento, tramitación durante la cual se han presentado 2 alegaciones que han sido desestimadas y que en este momento se traslada a este Pleno para la aprobación definitiva del mismo, una vez emitidos los informes sectoriales preceptivos. Por lo tanto, anunciamos nuestro voto a favor en ambos asuntos. Moitas grazas, señor Deus. Polo Goberno, señor Díaz Villoslada. Sí, brevemente, señora presidenta, agradecer o apoio da meirande parte da corporación, a excepción de Marea Atlántica, que, bueno, non vou profundizar moito, pero a súa actuación eu creo que, bueno, é representativa de unha certa, non sei se falta de cultura, entendo que non, sí, pero sí menosprecio, como dicía na miña intervención inicial, a este pleno, e un menosprecio incluso, bueno, pois as máis básicas normas institucionais e democráticas, pero non creo que dea para máis, non están para escoitar, e entón eu creo que non compre darlle máis significado ni máis importancia. O importante foron as posicións dos grupos municipais, que neste caso apoian estes 2 estudios de detalle. Si que existía non só eu, sino que existía a señora Martínez, a señora Beira e o señor Deus, na importancia deste estudio de detalle de Souadenco para garantir bueno, pois o futuro industrial desta importante planta da cidade, que a veces parece algo descoñecida, pero ten un componente, como decía a señora Beira tamén, de alta calidade de emprego e unha fabricación dun produto de alta competitividade. Por lo tanto, dentro, evidentemente, da normativa urbanística, a necesidade de impulsar os proxectos industriais na nosa cidade, na situación actual, é unha prioridade básica, como vexo non só do Goberno municipal, sino da meirande parte desta corporación.
Quero, en relación, e o sinalaba creo que o señor Deus no estudio de detalle de la Madosa, insistir, porque, bueno, como había varias alegacións neste sentido, que en ningún momento se está abrindo ningún novo vial, sino que o vial o que está precisamente se establecido no plan xeral, non se incrementan, por suposto, as alturas máximas edificáveis desas edificacións, nin se prevén novos usos nin ordenanzas non previstas polo plan xeral, xa que se está a ordenar únicamente o espacio destinado ao vial e o proceso urbanizador que para completar lle corresponde evidentemente ao promotor. O digo para a tranquilidade pois de algún dos veciños pois que presentaran estas alegacións. E finalmente quero rematar casi enviándolle ao señor Varela que polo seu ton non teño a impresión de que compartira excesivamente as formulacións do señor Martínez, que en todo caso hai cariños ou amores que matan e precisamente neses casos non podemos estar neses namoramentos. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Rematado este debate, imos votar por separado os dous asuntos. Asunto número 4. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Asunto número 5. Votos a favor. Moitas grazas. Non hai abstencións nin votos en contra. Queda aprobado. Ben, neste momento estaba acordado por parte da Comisión de Voceiros facer unha pausa para a hidratación, que é o que se leva na normalidade. Imos facer esa pausa, pero vou requerir a presenza dos voceiros e voceiras municipais xunto co secretario xeral do Pleno no Salón Dourado. Solicito, por favor, que por parte da Secretaría Xeral se convoque a voceira da Marea Atlántica que vende a abandonar o Pleno hai escasos minutos. Moitas grazas. Retomamos a sesión en aproximadamente 15 minutos. Grazas a todos.
Ben, retomamos este pleno ordinario. Quero disculparme por estar tanto tempo fora, os concelleiros que estiveron agardando, e así mesmo agradecer aos voceiros e voceiras municipais de todos os grupos pois a charla que vemos de ter, na que creo que compre rebaixar un pouco a tensión, recordar que a presidencia é quen ordena o debate, que se fai sempre con criterios de máxima flexibilidade no fondo das intervencións, pero que tamén hai acordos da Comisión de Voceiros e Voceiras respecto dos tempos que se teñen que utilizar, dos avisos e, polo tanto, pois, poden pasar, sí. Como dicía, pois trataremos eu de manter esa flexibilidade e agardo que o resto de concelleiros e concelleiras de respetar como se ordena o debate dende a presidencia, así que moitas grazas aos voceiros e ás voceiras. Retomamos o debate co asunto número 6 da orde do día, señor secretario. Asunto número 6, aprobación inicial do Plan Local de Protección da Ribeira do Mar contra a Contaminación, maioría simple. Ben, terá a palabra a concelleira señora Fontán Prado en primeiro lugar e logo haberá un único turno de 3 minutos. Gracias, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Quixera manifestar o agradable que é vernos a todos xa nos nosos sitios acostumados, incluído o público, a prensa e, por suposto, os funcionarios. O galla que este camiño non teña volta atrás. Dito isto, tentarei de facer a exposición máis breve posible de un plan que xa foi exposto na Comisión Informativa e tamén na Xunta de Goberno Local na súa xuntanza do pasado 17 de xuño, onde se acordou aprobar o proxecto do Plan Local de Protección da Ribeira do Mar contra a Contaminación, polo que, seguindo o preceptivo procedemento de aprobación do mesmo, traese hoxe a este pleno para a súa aprobación inicial. O intenso tráfico marítimo xunto coas actividades antropoxénicas asociadas ao litoral do noso concello supoñen un risco potencial para a súa costa. Os coruñeses temos, por desgracia, como xa se dixo antes, sobrada experiencia en acontecementos que empañaron dun xeito dramático as nosas costas e as nosas vidas. Precisamente por isto, en este contexto, a cidadanía debe contar coa seguridade de que se establecen os mecanismos necesarios para a protección dos bens con importancia socioeconómica e ambiental ante episodios de contaminación accidental. O presente plan tenta de completar o círculo con outros elementos de outros niveis nacidos coa mesma finalidade de protección, como o Cangal a nivel autonómico ou o sistema de resposta a nivel estatal. Como o propio documento recolle, o obxectivo deste plan é dotar ao Concello de Coruña dunha estratexa e operativo que permita coordinar a prevención, o control e a loita eficaz diante dun suceso de contaminación costeira accidental a fin de preservar a saúde das persoas, o medio natural e a seguridade dos bens e servicios dentro do seu ámbito de aplicación e de acordo cos recursos locais do que se dispoña, constituindo un dispositivo plenamente integrado nos plans autonómico e estatal. Nas súas 488 páxinas, 13 capítulos e 12 anexos, faise un exhaustivo percorrido polo análise de riscos, áreas vulnerables, diferentes procedementos de actuación, circunstancias de activación do plan, inventario de medios disponibles, planos da nosa costa, protocolos de actuación, tipoloxía de sustancias contaminantes e o tratamento das mesmas, niveis de emerxencia e un longo etcétera, do que me gustaría tamén destacar todo o anexo dedicado a ese sector da poboación tan importante neste tipo de actuacións de loita contra a contaminación mariña como é o voluntariado. O documento que hoxe sometemos á consideración deste pleno coido que reflicte tamén o alto grado de cualificación técnica dos funcionarios do noso Concello, nomeadamente neste caso os técnicos de Medio Ambiente, a quen quero agradecer a dedicación e o traballo desenvolvido nesta tarefa e neste plan. Para finalizar, solo lembrar que o propio plan recolle no seu capítulo 13 o período de vixencia que é de 4 anos e polo mesmo dende a aprobación definitiva por este pleno e polo mesmo tamén os procedimentos de revisión deste plan se chegara ao caso. Por a miña parte, nada máis desta breve intervención e moitas gracias.
Moitas grazas, señora Fontán. Iniciamos a quenda de debate. 3 minutos, señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, aínda que este documento creemos que debería de haberte chegado antes, pois benvido sexa. A nosa hidrografía e orografía, lamentablemente, coñecen por experiencia o que é un gran accidente ambiental. Nosa cidade presenta dous grandes riscos: risco en terra producido por unha posible explosión na refinería, risco en mar polo derrame de hidrocarburos. O Prestige, o Marexeo, xa comentamos anteriormente, tinxiron de negro entre petróleo e fume as nosas vidas e provocaron a morte de moitos seres vivos. Aínda así temos a sorte, como dicía, de que pola nosa orografía e hidrografía a sabia natureza limpou todo coa súa forza, batendo e absorbendo os restos daquelas catástrofes que aínda hoxe nos producen dor ao lembralo. 42 kilómetros de litoral, incluídos os illotes, competencia deste Concello, para os que hai que ter un plan de resposta rápida ante un posible novo caso de contaminación. O noso patrimonio de praias, espazos lúdicos, culturais, históricos e arquitectónicos deben ser obxecto de vixiancia e tamén o noso capital productivo. Os caladoiros de pesca, explotacións acuícolas, portos pesqueiros, o atraque de cruceiros, estacións marítimas, instalacións de construción naval e terminais de manipulación de mercadorías. Este plan local de protección da Ribeira do Mar contra a contaminación tamén debe incluir os outros grandes riscos que nos asexan por perigo de accidente, a edad de bens, as estacións de servizo, a actividade portuaria, os pesqueiros, estaleiros e outros elementos urbanos. O noso voto vai ser a favor desta aprobación inicial. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Quero reiterar o meu saúdo ao público que está seguindo este pleno na tribuna ou a través de streaming, se é que ten tanta paciencia de seguir seguindo o pleno. Dito isto, o BNG vai votar a favor deste plan local de protección da Ribeira do Mar contra a contaminación, pero quixera aproveitar a ocasión para facer unha serie de consideracións, aínda que algunhas sobarden o ámbito concreto do plan. Vivimos nunha das cidades do mundo máis expostas a episodios de contaminación mariña, por moito que no plan se identifiquen os perigos mar-terra como moderados. Unha das primeiras lembranzas, cando viñen vivir a Coruña, é a do Hércovi, frente á praia de Beastiagueiro, varado ali, era o ano 1970, o varamento daquel barco cargado de bidóns con pesticida provocou o peche a pesca e marisqueo da ría da Coruña e que desaparecesen para sempre as bateas de mexillón da nosa ría. Igual que teño gravada na miña mente o impacto ou a subirme no autobús e mirar pola xanela de atrás da imaxe de imensa nube de fume negro que cubría a Coruña, era a nube do petróleo ardendo do Urquiola en 1976, pero aquel desastre seguiulle o do Andros Patria, o do Marexeo e mesmo do Prestige, pois restos daquela marea negra tamén chegaron ás nosas costas. Habería que se preguntar se se aprendeu deses desastres, se realmente estamos mellor preparados para evitar estas catástrofes, ou se é lóxico, sendo Galiza unha potencia marítima, que as políticas de seguranza e salvamento marítimo sigan residenciadas en Madrid. En calquer caso, o feito de que no noso termo municipal exista unha refinería e que o porto petroleiro siga estando no corazón da cidade son factores de risco de contaminación mariña que hai que intentar minimizar. E contaminación mariña tamén é a que sofre a ría do Burgo, unha ría que podía ser un extraordinario espacio productivo, un espazo de lecer dun extraordinario valor medioambiental, pero seguimos agardando o seu dragado e regeneración integral. E mentre seguimos agardando pola regeneración desta ría sofre tamén a ameaza da pretendida implantación na dársena de Oza por parte da empresa Limpoil dunha planta de residuos oleosos. Un proxecto que ten provocado moita preocupación entre a veciñanza. Continuando co relato, estes días foi noticia un verquido de escuma no Portiño. Os veciños denuncian que estes episodios de contaminación son frecuentes. En ese sentido, preocúpanos o retraso na execución das obras para evitar que as augas do mar entren na estación depuradora de Bens, pois esta parece ser a fonte do vertido. E para concluir o relato, estes días tamén é noticia a situación límite na que se atopa o Instituto Español de Oceanografía, que ten un centro na Coruña. Quero lembrar que este instituto naceu coa finalidade de aprofundar no coñecemento científico dos océanos, tanto no que ten a ver coa sustentabilidade dos recursos pesqueiros como do propio medio ambiente mariño,
e, por tanto, pode ser tamén unha ferramenta moi útil na detección e prevención da contaminación mariña. É posible que en Madrid consideren que os centros oceanográficos son prescindibles, pero dende unha óptica de país que Galiza fique sen investigación oceanográfica, e xa vou concluindo, sería unha auténtica aberración. Cal é a razón deste relato? A razón é que nos parece moi ben a elaboración e aprobación inicial deste plan, pero é necesario tamén combatir as causas estruturais que fan que esteamos tan expostos á contaminación mariña. Porque o mar é a nosa vida, o mar é parte da identidade desta cidade e, en boa medida, a Coruña sigue sendo unha cidade que vive do mar. Reitero, en calquera caso, que o BNG vai votar a favor da aprobación inicial deste plan. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Os compañeiros e compañeiras do Grupo Municipal da Marea Atlántica volvemos a este pleno en sinal de boa vontade, porque efectivamente creemos que compre realizar un traballo productivo, se ben, ás veces, é crítico e necesariamente ten que ser crítico. Eu o que lle pido a este pleno é que non confundan a crítica política, que pode ser máis ou menos dura, con unha ofensa persoal que non está na intención nin miña, nin de ninguén dos meus compañeiros. E dito isto, paso a debater o asunto que nos trae aquí, o Plan de Protección da Ribeira do Mar, no que a Marea Atlántica vai votar a favor por dous motivos. En primeiro lugar, porque é o primeiro plan anticontaminación para contingencias marítimas, as que veñen por terra, pero sabemos xa por outras experiencias que se mencionaron aquí, que cando hai un gran accidente no mar tamén é necesaria a actuación do Concello e de outras administracións. E votaremos a favor tamén porque é un plan elaborado íntegramente pola Marea Atlántica durante o mandato pasado. De feito, se enviou en xuño á Comisión Técnica Permanente de Protección Civil, que aprobou xa no setembro pasado, seguindo o procedimento que se inclúe no Real Decreto e que nos indicou o Intecmar en todo momento con quen estivemos en contacto. O plan traese ao pleno tal cual se elaborou durante o mandato pasado e lamentamos que non se incluíra neste plan algo importante que ocorreu durante este tempo. En xaneiro se aprobou provisionalmente o espazo protegido da Torre de Hércules e creemos que é un acontecemento suficientemente relevante e necesario como para incorporalo tamén a este plan. O traballo de elaboración do Plan de Protección da Ribeira do Mar forma parte do paquete de políticas medioambientais impulsadas pola Marea Atlántica e, concretamente, me vou centrar nas que teñen que ver coa calidade das augas. Levábamos 6 meses no Goberno, en 2015 lanzamos o Plan de Vertido Cero, publicando toda a serie de vertidos de augas residuais á costa e máis aos ríos, que levaban tempo sendo coñecemento do Concello, pero que ninguén se preocupara de abordar. Nos 6 primeiros meses tiñamos solucionado o 30% e neste momento se chega ata o 75-80%, con máis dificultade, efectivamente, cos puntos de vertido que son responsabilidade de outras administracións. Gracias a este traballo, o Goberno da parálise, entre comiñas, recuperou a calidade das augas excelente na praia de Oza e, con iso, a bandeira azul. Tamén se retiraron case 6.000 toneladas de residuos do asentamento da Pasaxe, nunha tarefa tamén de descontaminación vinculada á ría. Se declararon 2 espacios protegidos e se abordou durante 3 anos o tristemente célebre proxecto do colector de San Roque, que o que pretende é mellorar a depuración, salvagardar o tratamento biolóxico, que é o que é realmente importante da depuración para evitar que as augas vayan sen depurar ao mar. Digo tristemente célebre e que en paz descanse porque, mentre estamos aprobando agora mesmo o Plan de Protección da Ribeira do Mar para salvagardar a Coruña da contaminación marítima, estamos dando de baixa un proxecto no que se traballou 3 anos de maneira unilateral polo Goberno local, compromiso orzamentario coa Marea Atlántica, porque non se considera suficientemente importante mellorar a depuración. Aí están 2 modelos. 2 modelos de xestión, un que se preocupa do medio ambiente cando se fan declaracións institucionais e outro modelo que se preocupa da xestión ambiental para acometer con pasos firmes proxectos e obras de mellora. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todos os membros da corporación, así como os traballadores do Concello, prensa e
cidadanía que nos sigue a través das redes. A nosa cidade naceu ao pé dun faro e foi porto antes que cidade. É tan estreita a relación entre mar e cidade que un coruñés de Torreiro, Wenceslao Fernández Flórez, a definiu como a un barco. Hai moitos barcos que parecen verdadeiras cidades, pero non hai máis que esta cidade que sexa un barco. O plan local ten por obxectivo establecer unha estrategia e un conxunto de operacións que fagan posible coordinar a prevención, control e intervención ante un caso de contaminación mariña accidental. Ten como finalidade garantir a saúde da poboación, a conservación do medio natural e a seguridade dos bens e servizos do municipio mediante os recursos do propio Concello, aínda que baixo a coordinación do Plan de Contingencias por Contaminación Mariña Accidental de Galicia e o Sistema Nacional de Resposta. A refinería de Repsol e o soporto petroleiro, así como a rede de recollida de augas residuais da Dar de Ben son as instalacións que presentan un maior risco, aínda que a probabilidade de que ocorra é moderada. O plan menciona expresamente a vertedura de hidrocarburos como o escenario accidental de maior relevancia e o que maiores consecuencias pode ter para o medio ambiente. No caso da Dar, pois detalla evidentemente a posible chegada ao mar de residuos como consecuencia dun fracaso do sistema. Mesmo pode haber espazos protegidos, espazos naturais protegidos que podan verse afectados e entre eles está a Ría do Burgo, mencionaba o señor Jorquera a necesidade de reclamar os investimentos pendentes. Neste sentido, pois cumpre lembrar que a Xunta de Galicia ten investido nesa ría máis de 100 millóns para ter completado o saneamento da mesma, que a día de hoxe pois nin sequera en tempos de choiva presenta verteduras. Si é certo que está pendente, e aí apelo tamén a ese pacto en Madrid, aos seus socios de goberno, pois o investimento para o que é o dragado medioambiental da ría, a retirada dos lodos tóxicos que están todavía no mesmo e que están orzamentados dende o ano 2018 nos orzamentos de Montoro, non os de Montero, os de Montoro. Por lo tanto, apelamos a que esa reivindicación a faga tamén aos seus socios de Madrid. Votaremos a favor desta aprobación inicial. O noso Concello presenta unha vulnerabilidade socioeconómica alta ante un caso de vertedura pola elevada población e as actividades que se desenvolven, pero, a vulnerabilidade ambiental é moi baixa ou baixa. Pero, en todo caso, pensamos que é unha boa nova que este plan chegue hoxe a este pleno, aínda que o faga pois 3 anos tarde. Afortunadamente, neste caso, pois, podemos decir que máis vale tarde que nunca, dende que se estableceu esta obriga, non antes, onde tamén houve aquí lembranzas para episodios pasados, pero non é a única obriga pendente na materia. Vimos de deixar atrás o maio máis cálido da serie histórica e as previsións meteorolóxicas apuntan un verán máis seco do habitual. E vou lembrar que temos pendente a elaboración dun plan de emerxencia ante situación de seca ao que ven obligado este Concello por atender unha poboación igual ou superior a 20.000 habitantes. Neste caso, chegaremos 20 anos tarde, hai que esperar, en todo caso, que nos siga valendo aquelo de que máis vale tarde que nunca, e tamén é certo que cada vez que quero falar neste pleno da necesidade de elaborar o plan da seca, pois cai un bo chaparrón que me dera ter esa sorte hai 3 anos, cando houve que xestionar a seca máis importante na historia da nosa comunidade autónoma. En todo caso, reiteramos o noso voto favorable a esta aprobación inicial. Moitas gracias, máis nada. Moitas grazas, señor Rodríguez. Señora Fontán, para pechar o debate. Sí, moi brevemente. Primeiro, agradecer a todos os grupos o seu apoio. Señora Martínez, coincidimos en todo o seu análisis. Señor Jorquera, comparto con vostede a preocupación por contar cos medios necesarios a todos os niveis para desastres como os que temos vivido nas nosas costas. Síguenos preocupando a todos. Este é un mecanismo máis que temos que poñer por parte do Concello e aquí empezamos ese camiño. No que comenta vostede da súa preocupación respecto da EDAR, estamos con eso, non o vamos a esquecer e vai a sair adiante. Respecto del IMPOI, que xa saliu neste pleno, creo recordar tamén que é unha pregunta do seu grupo, decir que dende Medio Ambiente estamos facendo un seguimento exhaustivo a este tema, non vai pasar sin ser examinado en profundidade, e recollo a súa preocupación polo oceanográfico. Tenemos que falar deso porque evidentemente é algo moi importante para esta cidade. Señora García, evidentemente tamén tomo boa conta das súas propostas e falaremos nos vindeiros meses de todo isto que está pendente, fundamentalmente que ten que ver co
coa edad e coa situación xeral dos bombeos e dos residuos. Señor Rodríguez, con choiva ou sin choiva, falaremos do plan da seca. Moitas gracias a todos. Moitas gracias, señora Fontán. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor? Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Rematamos xa a parte resolutiva. Segunda parte non resolutiva, control e seguimento da xestión. Señor secretario. Sí, a toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 6.111 do 1 de xuño de 2020 a número 7.700 de 24 de xuño de 2020 e dos decretos da Alcaldía desde o número 3.141 do 1 de xuño de 2020 ao número 3.900 do 26 de xuño de 2020, complemento do previsto no artigo 124.4h da Lei 735 de 2 de abril, regulador das bases do régimen local, a dación de conta para o tomo de coñecemento entedita, incluía os decretos dictados pola Alcaldía relacionados coa crise provocada polo COVID-19. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Moitas grazas. Iniciamos o debate das mocións coa moción conxunta presentada polo Grupo Mixto e Partido Popular, a cal hai unha emenda de adición do BNG e unha emenda de adición da Marea Atlántica. Inicia o debate a señora Martínez. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Dicir que as dúas enmendas as acoplamos na moción, co cal xa ten todos os grupos a definitiva. Ben, o mundo do deporte afronta tamén unha dura realidade na volta á normalidade. Os clubs da cidade teñen que planificar unha temporada que presenta moitas dúbidas e atópanse cunha dificultade engadida a falta de planificación do servizo de deportes. Xa en setembro de 2019 reclamamos neste pleno a elaboración dunha ordenanza municipal ou un regulamento que regule o réxime de utilización e xestión das distintas instalacións deportivas municipais, garantindo os dereitos dos usuarios por unha banda e por outro establecendo as necesarias obrigacións ou deberes destes. Como contamos naquela ocasión e repetimos desde entón, a regulación pola que agora se rexe o Concello data do ano 2007 e trátase dunha normativa aprobada en Xunta de Goberno Local, pero non en pleno, polo que a súa inadecuación legal e a súa case nula operatividade en algúns puntos, ademais de que se atopa obsoleta en moitos aspectos, fan necesaria a introducción dun novo marco normativo que regule os usos das instalacións deportivas da cidade. A necesidade de manter en perfecto estado o patrimonio deportivo municipal, a introducción de normas básicas de respeto e convivencia no seu interior e o interese por utilizar responsablemente os recursos públicos son argumentos que motivan o impulso da petición desta ordenanza ou regulamento. Cando Saxe consumiu máis dun cuarto de mandato, o Servizo de Deportes non puxo en marcha nada do prometido, ou case nada. Non hai plan estratégico, non hai Consello Municipal de Deportes, non hai nova repartición de horarios. Os clubs seguen preguntándose que criterios se seguen para a repartición de horas, seguen sen saber que horarios se lles van a asignar e se van a adaptar ás súas demandas ou se van a prorrogar por quinto ano consecutivo. É digno recoñecer o esforzo que fan os clubs atendendo ao fomento do deporte e á educación deportiva de miles de nenos desta cidade chegando alá onde non pode chegar o Concello. É digno, pois, atendelos e axudalos, pagar en tempo, non poñerlles trabas e que todos teñan as mesmas posibilidades. Por todo o exposto, o Pleno do Concello adopta os seguintes acordos: que se elabore unha ordenanza e ou que se actualice a normativa existente tal e como se acordou no Pleno de setembro de 2019, que se cumpra co prometido en materia de horarios, convenios, creación do Consello Municipal de Deportes e todos os outros compromisos para que o deporte desta cidade poda ser fonte de beneficio para todos. Que se poña en orde de maneira prioritaria a situación de todos os contratos estructurais da Concellería de Deportes que se atopan actualmente caducados. Que se estude a viabilidade da xestión directa das instalacións deportivas municipais, nomeadamente do Centro Deportivo do Castrillón e do Complexo Deportivo Municipal de San Diego, e que se estude o desenvolvemento dun carné único para os usuarios. Que se inicie un proceso de negociación coa Xunta de Galicia para reclamar a transferencia ao Concello dos complexos deportivos de Elviña, a Sardiñeira, a Agra 1, na Agra do Arzán, e instar, por último, ao Concello da Coruña a iniciar ante a Xunta de Galicia a solicitude de cesión de uso das instalacións deportivas de titularidade da Xunta, os pabillóns de Monte Alto, as Moas, Elviña 2 e Agra 2, e xestionadas pola Fundación Deporte Galego. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Grupo Popular, señor García. Muchas gracias, señora alcaldesa. Permítame
definir un poco hasta ahora lo que es la gestión del Concejalía de Deportes y del Concello. Está hipertrofiada. Me refiero deportivamente. En una planificación de un entrenamiento de un club cualquiera, hay una fase en donde se busca el músculo tener mucho nivel, mucha intensidad de trabajo, mucho volumen. Pero ¿qué pasa? Que carece de esa motricidad fina. Eso es un poco lo que está sucediendo en este concello. Permítame, señora alcaldesa, que ya en el 14 de octubre del 2019, en una comisión informativa hemos preguntado por la situación de varios procedimientos administrativos, de varios servicios que presta el Servicio de Deportes. Hay 5. En aquel momento, 1 estaba en vigor. A día de hoy, los otros 4 siguen estando de la misma manera. Contratos de mantenimiento, por ejemplo, de campos de fútbol. Hay un apartado que es campos de tierra. Ustedes conocen el campo Virgen del Carmen. ¿Saben cuál es? Es el que está en Labañou. Mire, señora alcaldesa, hoy no está así. En mayo estaba así. Así. Ese es el mantenimiento de los campos de fútbol que hacen en Coruña y que además ese servicio se está prestando sin un contrato y creo yo que no está bien pagar un servicio que no se está realizando. O los contratos que estamos pendientes de hacer los campos de fútbol de la Torre. En la última comisión, el señor Borrego dijo que hasta el 2021 no estarían. Reglamento de instalaciones deportivas, creo que lo dijo la señora Martínez, pues lo mismo. Nos dice que no se ha avanzado nada, no se ha movido una coma. ¿Y cómo cree que podamos tener una convocatoria de uso de instalaciones deportivas si no tenemos un reglamento adecuado que contemple todas las necesidades de ahora de los clubes? ¿Cómo puede ser? Es imposible. Los protocolos, un ayuntamiento de 260 millones, con 2 hojas de protocolos para el uso de instalaciones. Es increíble. Las entidades, aparte de impartir las técnicas, los valores, tienen que además que fregar las instalaciones deportivas. Los convenios, ¿dónde están? El Consejo Municipal no aparece. Creo que la bibliografía la ha hecho muy bien la señora Martínez. ¿Y qué quieren que ustedes que hagamos? ¿Que no denunciemos esta inacción? Pues no, nosotros vamos a seguir denunciando esta hipertrofia que tiene el Servicio de Deportes y este concello. Mira, les voy a poner un ejemplo. El otro día, paseando por la zona de Monte Alto, por la zona de Bens, por la zona del Agra, la gente, los comerciantes nos decían cómo estaba la situación del ayuntamiento para determinadas ayudas a los comercios. Porque, claro, a 5 kilómetros de aquí, tras el COVID, el ayuntamiento de Arteixo saca 4 millones de euros. Y ya están iniciadas una primera fase en abril, otras en mayo, están pagadas en junio. Y aquí no hay ninguna. Esta es la gestión que tiene este ayuntamiento. En resumidas cuentas, a La Coruña le interesa tener los 2 pies en el presente, pero poniendo cara siempre hacia el futuro. El valor de un programa electoral no se mide por las palabras, señora alcaldesa y señor Borrego, se mide por los hechos y por las acciones. Y después de un año, auditado su año, la única realidad es que no hemos avanzado nada. Creo que tienen ustedes encima de la mesa un caramelito con esta moción, porque todo lo que ansiamos, que son las instalaciones, los tienen aquí para poder solicitarlo. Nosotros, la Junta, sí que vamos a intentar que se recojan esas instalaciones. Y, señor Borrego, esos horarios que usted decía de la Junta de Galicia y de ese uso de instalaciones, son más de 10.000 horas que a usted le quita quebraderos de cabeza, porque lo utilizan centros escolares y su compañero Celemín para partir de educación física y los clubes para poder hacer actividad federada. Nada más, nosotros vamos a votar a favor. Agradezco también las aportaciones de la Marea y del Bloque y muy agradecido por esta iniciativa y, repito, tienen un caramelito encima de la mesa. Moitas grazas, señor García. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. O Grupo Municipal do BNG presentou unha emenda a esta moción na que se propuña originalmente a adición de 2 puntos. No primeiro, propuñamos que se estude a viabilidade da xestión directa das instalacións deportivas municipais, nomeadamente o Centro Deportivo do Castrillón e do Complexo Deportivo Municipal de San Diego. E facémolo porque consideramos que a xestión directa é a que mellor asegura a optimización das instalacións existentes e un acceso en condicións de equidade ás mesmas. Queremos que é irracional un modelo como actual, onde hai piscinas municipais de xestión directa e outras cuxa explotación está concesionada,
Un modelo que provoca, por exemplo, que haxa unha piscina olímpica cuberta na Casa da Auga, a que prácticamente non se lle extrae partido, con situacións tan absurdas como que esa piscina e as bancadas de espectadores dependan de distintas empresas concesionarias. Nunha recente reunión da Comisión de Deporte proporcionouse un informe sobre o Centro Deportivo do Castrillón no que se considera que a xestión directa sería a máis axeitada. E as razóns que se apuntan nese informe chámanos poderosamente a atención. Así, no informe dice textualmente que o deseño da instalación e a capacidade dos espazos non parece atractivo para un licitador, non sendo posíbel obter un número de abonados o suficientemente amplo para que resulte rendível. E creo que cabe facerse unha pregunta. Porque a xestión directa é axeitada cando a explotación da instalación non é rendível e, en cambio, non é axeitada cando si o é. Nese informe, para xustificar a xestión directa, apúntase que existe moita demanda para anotarse nas escolas deportivas municipais de natación que non pode ser atendida por falta de espazos, pois resulta que vence a concesión do Complexo de San Diego e esa é unha oportunidade para intentar paliar ese problema. Por exemplo, resolvendo situacións como as existentes até agora, pois existía un contrato privado para a asignación de espazos entre a concesionaria e un único clube, que dificultaba poder atender outras demandas e necesidades. Pero tamén é irracional un modelo onde hai instalacións de titularidade municipal e outras que dependen da Xunta de Galiza. Na Coruña hai un déficit de instalacións deportivas para atender a crecente demanda. É necesario incrementar o número de equipamentos, mellorar os existentes e mellorar tamén o seu réxime de usos para que podan ter a máxima rendibilidade social e un xeito de optimizar eses recursos é evitar a dispersión e a fragmentación nas súas formas de xestión actual. Por iso, o segundo punto da nosa emenda propón que se inicie un proceso de negociación coa Xunta de Galiza para reclamar a transferencia ao Concello dos complexos deportivos de Elviña, a Sardiñeira e a Groún Nagra d'Orzán. Afortunadamente, estas emendas foron asumidas, chegouse unha transacción entre os grupos propoñentes e emendantes que nos parece satisfactoria e o BNG, lóxicamente, vai votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Delso. Sí, moi bo día a todos e todas as compañeras de corporación, persoal municipal, medios de comunicación e todas as persoas que nos estades seguindo neste pleno presencialmente e tamén as que nos seguides a través do streaming. Antes de comezar esta moción, gustaríame compartir unha reflexión neste salón de plenos e creo que en política é sobre todo xestionar o conflicto e o conflicto inclúe a crítica. Aceptala e escoitala non só dos outros grupos políticos, sino tamén da cidadanía. E penso que esta moción, na que todos os grupos da oposición estamos de acordo, é unha mostra de que a cara do diálogo e da amabilidade do actual goberno municipal é unha cara máis ben de cartón pedra, porque levamos meses alertando nas comisións de deportes da situación da Concellería de Deportes. E imos apoiar esta moción e presentamos emendas que foron incorporadas porque preocúpanos e moito o que está acontecendo na Concellería de Deportes. Ou mellor dito, o que non está acontecendo, a ausencia completa dunha política deportiva, a falta completa de planificación do Servizo de Deportes. Teñen todos os contratos estructurais da área caducados e os pregos sin facer, concesións caducadas. É verdadeiramente preocupante. O tecido deportivo da nosa cidade non se merece o que está acontecendo. E a cidadanía tampouco, señor Borrego. Entre todas as promesas e todas as expectativas xeneradas pola súa concellería, por certo, concellería en exclusiva, que xa nos tería gustado a calquera que gobernamos ter tido unha competencia en exclusiva. O balance deste ano de mandato é un balance dun ano en branco, un ano perdido. E o señor Borrego, pois, co seu facer, está logrando algo pouco habitual e difícil, que é, como digo, poñernos de acordo a todos os grupos da oposición. Estamos de acordo na necesidade de elaborar, dende a Marea Atlántica, estamos de acordo na necesidade de elaborar unha ordenanza municipal que actualice o sistema de utilización das instalacións deportivas, pero hai algo que nos parece máis prioritario todavía e por iso incorporámoslo na emenda, e é que o Concello estude e decida definitivamente o modelo de xestión que quere para os equipamentos deportivos municipais, nomeadamente da piscina do Castrillón e do polideportivo de San Diego.
Esta cidade ten unha oportunidade de apostar por un modelo único de xestión pública dun sistema integral, un sistema de xestión integral e público que sería máis eficiente, aforraría custos, garantiría un emprego de calidade e un mellor servizo aos usuarios, permitindo, ademais, poder desenvolver a medio e longo prazo un carné único para todos e todas as usuarias de todas as instalacións deportivas. Dende a Marea Atlántica sempre defendimos e seguiremos defendendo e empurrando por este modelo, por un modelo de un sistema de xestión integral, único e público. Pensamos que é perfectamente viable e que é perfectamente viable a través de Musa. E por iso levamos meses insistindo en que o Goberno municipal estudie esta posibilidade e solicite un informe de viabilidade desta posibilidade canto antes. Xa vai tarde, pero todavía está a tempo. Queda pouco tempo para que a piscina do Castrillón abra as súas portas. E despois de anos agardando un equipamento deportivo que, por certo, desbloqueou o Goberno da Marea Atlántica co alcalde Xulio Ferreiro. Imos ter moi pronto un novo equipamento deportivo na cidade e unha das concesións, a de San Diego, está vencida. É o momento de repensar o modelo de xestión das instalacións deportivas municipais. Saben que contarían con noso apoio se se atreven a facelo. Pedimos valentía, rigor e seriedade. Gobernen e deixen de remolonear. Fágano pola cidade. Moitas grazas, señora Delso. Pecha o debate, señor Borrego. Bos días a todos e a todas. Efectivamente, esta moción é interesantísima. Xa avanzo que o noso voto é favorable por unha cuestión, porque os compromisos supoñen a adquisición dunha obriga, non? En este caso, por parte da Concellería e por parte deste Goberno municipal, os compromisos vanse cumprir. É certo que hai cuestións tamén prioritarias, é certo que hai pandemias polo medio, é certo que, independentemente de todas as cuestións das que carecemos e que teremos que ir poñendo a punto, pois aquí estamos falando de que neste tempo de mandato puxemos o día as subvencións do 19, puxemos o día a salida das subvencións do 20, finalizamos o pago dos convenios do 19, estamos empezando xa cos do 20, emitimos as bolsas deportivas, plantexamos a recuperación e posta en marcha dos proxectos do campo de Irís, estamos finalizando xa para que saia canto antes a contratación aos campos da Torre. Non sei a que se refería o señor García cando dicía os reglamentos dos campos da Torre, non sei a que se refería, pero, bueno, é certo que todavía falta moito por facer na Concellería de Deportes. É certo que hai un compromiso enorme de Consello Municipal que vai sair en breve. Non saiu antes precisamente porque estamos vendo que se reclaman cousas para que se presenten e despois se diga que se están utilizando en períodos electorais. Bueno, o Consello saben vostedes, porque coñecen moito as entidades deportivas, que xa se falou con unha serie de entidades, que xa ten unha persoa incluso que vai coordinar e que o único que falta é poñelo en marcha e presentalo. Ese Consello será a voz do deporte da cidade, ese Consello será onde se defina o plan director, ese Consello será desde as propias entidades e o deporte de base e o deporte amateur e o deporte aficionado quen defina todos os plans. Con respecto, efectivamente, a contratos e situacións contractuais da Concellería, bueno, non sei que contestar a señora Delso sobre o que nos encontramos nós cando chegamos ali. Curiosamente, debeu ser que finalizou todo e prorrogouse todo e acabou todo en 9 meses, en 10 meses de goberno, nun ano. Bueno, non sei cual é a visión que ten vostede, pero a realidade é que estamos poñendo todo en marcha e a marchas forzadas. Quero desde aquí agradecer o traballo inxente do Servizo Municipal de Deportes. Non sei se saben que para tramitar determinados expedientes ou para acadar determinadas cuestións administrativas fai falta moita xente traballando, informando e definindo. Claro que se vai facer, estáse xa presentando unha nova ordenanza fiscal para o tema da xestión económica e dos pagos e dos custes das instalacións deportivas. Claro que se vai tamén poñer en marcha desde o Consello de Deportes o plan director e non só o regulamento de instalacións, na que espero que todos os grupos compartan e traballen nel, e que poidamos chegar algún día a unha comisión de deportes con algún expediente para tratar en pleno. Ese Consello tamén definirá e decidirá sobre a exixencia das normativas e das homologacións das instalacións deportivas, que tamén nos falta. Hai moito por facer e eu garantolles que este concelleiro e a Concellería de Deportes os compromisos vai nos cumplir. Quizáis non esperábamos ter que parar 3 meses un montón de cousas, desmontar a planificación deportiva, replantexar o día a día que as entidades para que teñan o día os regulamentos e as normativas e as exixencias sanitarias desde o Goberno de España ou agora desde a Xunta, pero, bueno, apoiamos esta moción porque é necesaria, daremos un poquinho máis de empurrón ao acelerador e, por suposto, aseguraremos os compromisos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Borrego. Procedemos á votación unha vez que están incorporadas as dúas enmendas presentadas. Votos a favor.
Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Segunda das mocións presentadas polo Grupo Mixto, moción para reclamar bolsas para os mozos que por cuestións económicas non se poidan custear a práctica deportiva. A esta moción hai dúas enmendas presentadas, unha enmenda de adición da Marea Atlántica e unha enmenda de adición do Grupo Socialista. Cando queira, señora Martínez. Grazas, señora alcaldesa. Xa adianto que non acepto ningunha das dúas enmendas porque prefiro manter tal cual está a moción según me trasladaron, porque foi trasladada desde os propios clubs, prefiro mantela na súa orixinalidade. O dano económico do coronavirus sobre o deporte é incalculable. A crise epidémica provocou un estancamento no deporte, paralizando toda a actividade económica ligada ao mesmo nesta cidade. As entidades deportivas adoecen nestes momentos dunha falta absoluta de ingresos, cotas, taquillas e patrocinadores e temen que a falta de recurso nas familias mermen aínda máis o seu labor. Por falar sobre datos, neste pasado mes de xuño, 1.403 familias da Coruña recibiron o ingreso mínimo vital do Goberno. Consideramos desde este grupo que toca reinventarse e buscar medidas excepcionais para garantir que ninguén poda ser excluído da práctica deportiva por falta de medios económicos. É deber deste Concello dar resposta ás necesidades xeradas pola cidadanía en materia deportiva. Conscientes da complicada situación económica, o Concello debería abrir unha liña de bolsas dirixidas aos rapaces con dificultades para seguir adiante deportiva e que, por unha cuestión económica, as súas familias non poidan asumir os custes das matrículas dos clubs, cotas mensuais ou equipamentos deportivos. É certo que sempre hai cousas máis importantes que atender, pero o deporte agora mesmo é vital. Vital para a saúde física, a mental e vital para as relacións sociais. O deporte en idade escolar ten que ser considerado como un dereito dos nenos pola importancia na súa formación persoal e no seu desenvolvemento emocional, e a situación económica dunha familia non pode ser un impedimento. Ningún rapaz desta cidade debería deixar de facer deporte por unha cuestión económica. Por todo isto, o Grupo Municipal Mixto propón que o Pleno da Corporación adopte o seguinte acordo: instar ao Goberno local a destinar para a próxima temporada unha axuda económica a través de bolsas para que as familias empadroadas no Concello e con escasos recursos económicos poidan custear os gastos que xeran, entre outras cousas, a renovación das licenzas deportivas dos seus fillos. Moitas grazas. Grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorge. Grazas, señora alcaldesa. Estamos en campaña, hai eleccións autonómicas, e digo isto porque é importante lembrar que o Estatuto de Autonomía, no seu artigo 27.2, establece que a comunidade autónoma ten competencias exclusivas en materia de promoción do deporte. Por iso, tamén sería bo instar a Xunta de Galiza a adoptar medidas para paliar as consecuencias da COVID-19 no mundo do deporte e para evitar que a situación económica das familias poda ser un factor de exclusión á hora de acceder á práctica deportiva. Pero non nos opoñemos a que neste tema, como en tantos outros, o Concello acabe suplindo a inacción do actual Goberno galego. A cuestión que plantexa o Grupo Mixto non nos parece menor. O deporte, o mesmo que a cultura, é unha componente importante do benestar. E se falemos de nenas e nenos, o acceso á práctica deportiva, como se di na exposición de motivos, debe ser considerado un dereito pola importancia que ten o deporte na formación e no desenvolvemento emocional de rapazas e rapaces. Por iso, tamén neste eido hai que evitar situacións de exclusión. É unha mágoa que esta proposta non se formulase antes, e digo isto con todo o respeto ao Grupo Mixto, porque todos os grupos consensuamos un plan de reactivación económica e social para facer fronte á crise provocada polo coronavirus e puido propoñerse a inclusión desta bolsa. Mais, como todos os grupos, ficamos emprazados a facer seguimento da posta en marcha do plan e avaliar os seus resultados, e se fose necesario a ter disposición a contemplar unha nova modificación orzamentaria para ampliar as medidas ou introducir correccións nas xa aprobadas, podemos tomar nota desta proposta para a súa inclusión nesa hipotética revisión do plan. Pero, en calquer caso, o BNG, a proposta que formula o Grupo Mixto, parecelle positiva e por iso vai ter o noso voto favorável. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Delsa. Sí,
Boas de novo. Estando de acordo coa única proposta que plantexa a moción, imos aceptala, aínda que lamentamos que non se aceptase a nosa emenda, porque parecenos que poderíamos ir moito máis alá no plantexamento desta moción, ampliar o foco, fundamentalmente, e o ámbito de actuación e a incidencia das propostas, porque estamos falando de infancia e de xuventude, dous dos colectivos máis afectados pola pandemia do COVID, e afectados tanto a nivel emocional como económico, como así o acreditan distintos estudos recentemente publicados. E son tamén dos colectivos habitualmente invisibilizados e tamén invisibilizados, lamentablemente, nesta pandemia. Por iso creemos que podemos e debemos facer máis dende as administracións públicas e concordamos tamén que o Gallá tivera chegado antes propostas nesta liña. Creemos que é importante implementar planes de intervención cunha perspectiva socioeducativa e, evidentemente, considerar a práctica deportiva como dereito, como que é, e tamén, se falamos de dereitos dos nenos e da adolescencia, temos que pensar tamén no dereito á cidade, a un espazo público de calidade, zonas verdes, etc. E, nese sentido, creemos que é fundamental, tamén fixemos as nosas achegas a este respecto dentro do Presco, da necesidade de reforzar os programas de participación xuvenil, no que os rapaces son protagonistas das intervencións. Por iso parécenos fundamental que se axilicen intervencións como as naves do Metrosidero, como un equipamento xuvenil que precisa esta cidade e a mocidade desta cidade, ou o espazo de dinamización xuvenil da Sagrada Familia. Presentamos emendas nesta liña, coa idea de fomentar e aumentar o número de actividades deportivas gratuitas para a infancia e a mocidade a través do convenio que xa ten este Concello, por exemplo, coa Federación de AMPAs, ampliar tamén o programa de patios abertos, ampliar e poñer en marcha, a verdade é que non sei a que están agardando, o programa de ocio alternativo Nocturnia, aumentando as actividades e mantendo tamén esa perspectiva descentralizadora polos barrios da cidade, tal e como fixemos no anterior mandato. Lembrade que o programa de ocio alternativo de Nocturnia plantexa actividades de lecer, en moitos casos actividades de deporte gratuitas para a mocidade. Por dar algúns datos, no ano 2018 plantexáronse 180 actividades e máis de 3.000 prazas ofertadas. Por certo, os datos de 2019 aínda non están publicados, entón instamos ao Goberno que, por favor, publique canto antes as memorias de xestión. E, evidentemente, que estamos de acordo con que o deporte e a práctica deportiva son máis importantes ca nunca, pero insistimos en que creemos que habría que ir máis alá. Ainda así, imos apoiar esta moción. Nada máis. Moitas grazas, señora Delso. Polo Grupo do Partido Popular, señor García. Gracias, señora alcaldesa. Este grupo ya en el pleno pasado trasladamos la necesidad y la urgencia de plantear un plan municipal de deporte, pero más si cabe aún en este escenario un plan municipal post-COVID, que fue aprobado esta moción en el pasado pleno gracias a todos los grupos de la oposición, excepto del PSOE, que se abstuvo, Efectivamente, el COVID ha provocado en nuestra sociedad varios impactos. Impacto sobre la salud, impacto económico en el sector deportivo, impacto en la práctica de la actividad física de la población y un impacto sobre la práctica de la actividad de la estructura de la actividad deportiva. Coruña en cifras, que es bueno que lo sepan también ustedes. ¿Qué es? Pues Coruña en cifras es que tenemos 345 especialidades, tenemos más de 360 entidades, más de 31.000 escolares, más de 75.000 licencias y si esto lo podemos multiplicar por 2, que pueden ser padres, abuelos, etcétera, estamos sumando una cifra importante y que creo que merece la pena una reflexión y nuestra preocupación para la mejora de la salud. Partiendo de este escenario, ¿qué es lo que proponemos? Proponemos una buena y una eficaz gestión deportiva municipal que ahora no existe. Hemos puesto encima de la mesa, y estoy en contra un poco de lo que decía el señor Jorquera, hemos puesto encima de la mesa una modificación de las bases de ayudas en concurrencia competitiva, porque no se adecuaban a esta realidad. Hemos propuesto la exención de la tasa municipal del 100% para el uso de instalaciones, ayudas directas al coste estructural de las entidades deportivas, porque las entidades necesitan ahora más que nunca ser escuchadas. Pero tenemos un problema deportivo, pero también es social. Y yo les pregunto, ¿qué han hecho de nuevo? Pues mire, peligrar las escuelas deportivas municipales, uno de los contratos anteriores que he expuesto. 30 años de historia de nuestros profesionales de la educación física e incluso de exolímpicos. ¿Qué sucede? Pues que hay 36 personas que estaban en peligro con la soga al cuello. ¿Y por qué? Porque falta esa gestión municipal. Pero lo que le pido, señor Borrego, es que no tenga la osadía, además,
de tachar a los demás que somos mentirosos en una web del Servicio Municipal de Deportes. Eso es una osadía, porque lo único que le preguntamos fue cómo estaba ese contrato, única y exclusivamente. Y se lo digo, es un contrato que finalizaba el 31 de diciembre del 2019, se prorrogó en una comisión del 19 de diciembre y después de 6 meses es la realidad, que ha finalizado. Y hay un contrato que a ver cómo sale todo esto. Y lo único que fue es preguntarle, no tiene que tacharnos de mentirosos, yo no soy ningún mentiroso, solamente le preguntamos, ¿no? Me parece muy osado. Yo no sé lo que creen que es el deporte, si es dar unas patadas a balón o que hay muchas personas detrás vinculadas al deporte, capaces de dinamizar a niños. Hay muchas personas con diversidad funcional que necesitan esa actividad. Y es lo único que pedimos. En cuanto a las mociones, me sorprende un poco las enmiendas, lo que dice el PSOE, ¿no? Desconoce, creo que profundamente lo que es el programa SOGADE. El programa SOGADE se está dando más de 3 millones de euros para hacer una actividad totalmente gratuita a todos los escolares de toda Galicia, con su transporte gratuito, con su seguro deportivo de más de 2 millones de euros y su organización. Más de 229.000 escolares. Y nos congratulamos este año que tenemos una participación del 65% de licencias femeninas. Perdón, señora alcaldesa, remato. Lo que ustedes han retirado el deporte en edad escolar aquí en Coruña hace poco y fue crítica. No hay nada más transversal que el deporte, que la actividad deportiva, y es un matiz importante este último. Por lo tanto, yo les pido una cosa, que decía un doctor en la actividad deportiva, muy importante aquí en Coruña, decía, en su departamento, cuando entrábamos los alumnos, decía, no hacer difícil lo fácil a través de lo inútil. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García. Señor Borrego. Gracias, señora alcaldesa. Antes de nada, voume ceñir a definir un poquinho o que era a proposta da nosa enmenda, porque, efectivamente, a moción en sí mesma é un avance con respecto ás necesidades reais do deporte en idade escolar. Cando instamos a Xunta de Galicia a completar o actual programa Xogade, claro que sabemos o que é o programa Xogade, que é un programa que se funciona todavía se pode mellorar, pois moitísimo mellor para todos, pero o programa Xogade incide directamente en a obriga por parte da Xunta, como decía o señor Jorquera, nas competencias de deporte en idade escolar. Efectivamente, o programa Xogade podería cumprir perfectamente o custe tamén desa necesidade deportiva escolar que é ter unha licenza para poder competir nunha actividade deportiva calquera. Nese sentido, por eso instábamos a Xunta a completar ese plan, non descartando que o Concello teña, e haberá que estudialo, e iso sí que o propoño tamén para que na propia comisión informativa o fagamos, estudiar o xeito de facer ese tipo de bolsas que saben que tampouco vai ser demasiado sinxelo, tanto en canto hai múltiples entidades diferentes, con múltiples cuotas diferentes, algunhas incluso totalmente amateur, e tampouco se trata de favorecer os desequilibrios e as desigualdades, si de favorecer que quen non teña recursos poida facer deporte, e por iso plantexamos a nosa emenda a esta moción, pero si me quería aclarar algunhas cousas, porque cando salen aquí palabras como mentiroso, pois, non me gusta terxiversar a verdade. A realidade é que desde as diversas comisións informativas nas que tratamos o problema da concesión dos traballadores de Amartya, si se plantexaron certas solucións, incluso houbo concelleiros nesta sala que alertaron de que determinadas mensaxes poden incluso afectar a un problema importante entre traballadores, Concello e empresas. Entón, claro, cando se di que desde unha comisión informativa de deportes a Concellería non plantexa ningunha solución e todo isto morre o 30 de xuño, eso é mentira. Nos 5 minutos que antes vostede escoitara precisamente cal era a solución. Solución que, ademais, xa está posta en riba da mesa. O contrato continúa. Non sei se leu vostede o que se decidiu na Xunta de Goberno. O contrato continúa parcialmente, de forma extraordinaria, precisamente para poder levar a cabo a matriculación das escolas deportivas municipais, porque non van morrer, van seguir medrando e vanse potenciar. E, ademais, iso garante que os traballadores non perdan os dereitos de subrogación, porque o principal deste tema era salvaguardar as escolas deportivas, pero tamén, por riba de todo, os dereitos dos traballadores e os seus empregos. O sea, non faltemos a realidade, digamos a verdade. Pódese facer as cousas moi mal e, cando se fan mal, recoñeceránse e correxiránse, pero a verdade é outra.
Nós sí que fixemos axudas directas. Nos empezamos por definir que as exixencias de desinfección que plantexaban as directrices sanitarias estatais iban ser por parte do Concello. E nós directamente fixemos unha exención de tasas e un anuncio que tamén do custe do uso das instalacións deportivas para as entidades de ánimo de lucro, sen ánimo de lucro. Todo o que podamos facer para favorecer o deporte, sobre todo en idade escolar, farémolo. E por iso plantexamos tamén esta emenda para completar a moción que xa de por sí nos parece interesante. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Borrego. Ben, hai dúas enmendas, como dixen ao principio, unha emenda de adición da Marea Atlántica e outra emenda de adición do Grupo Socialista que son compatibles entre sí. Entón, tratándose dunha excepción, ten a palabra o señor secretario para explicalo. Sí, vamos a ver, aquí a cuestión é o cumprimento do artículo 60 do Reglamento Orgánico que dice textualmente: cuando existan enmiendas o votos particulares, se someterán a votación en primer lugar las enmiendas y votos particulares y en último las propuestas. Si el resultado de una votación es positivo, no habrá más debate ni votación sobre el mismo objeto concreto de la votación. ¿Esto qué trata de impedir? Trata de impedir que existan resultados contradictorios. En este caso, hay dos enmiendas que no son de sustitución, sino de adición, manteniendo la parte primera de la propuesta formulada por el grupo, con lo cual el planteamiento es que ustedes mismos decidan si efectivamente en este caso procede votar las dos enmiendas con el resultado que proceda, de aprobación o no aprobación. Ben, dou a palabra aos grupos para que brevemente se posicionen sobre este asunto. Señora Martínez. Sí, como dixen ao principio, non vou aceptar ninguna das dúas, porque prefiro manter a moción tal e como está, tal e como me trasladaron. Sí, pero é que eso non é o tema. A ver, non é que vostedes acepten ou non, porque se prosperan, prosperan. Claro, o sea, o tema é que as dúas enmendas son compatibles. É dicir, se, por exemplo, por orde, habería que votar primeiro a da Marea. En situación normal, votamos a da Marea, sae aprobada, pois xa nin se vota a do PSOE nin a moción. Que pasa neste caso? Que pode ser aprobada a da Marea, pero tamén pode ser aprobada a do PSOE, porque non son incompatibles. Entón, podería darse o caso de que prosperen as dúas enmendas. Sí, dígame. Sí, simplemente quería facer unha pregunta, unha suxestión, se sería posible refundir ambas enmendas e facer unha soa votación, dado que son compatibles. Si los grupos están de acuerdo, evidentemente, pero si no, es un derecho de cada grupo a mantenerla en sus propios términos, claro. Señor Laje. Sí, o noso grupo mantén a emenda, non é unha cuestión de compatibilidade, son cuestións diferentes e temos posicionamentos diferentes sobre cada un dos aspectos que se somete a votación, co cal o que pediría é que se votara cada emenda e a posteriori a moción. De non prosperar as enmendas. Sí, o bloque quere intervir? Queremos que isto se soluciona votando individualmente cada emenda. E a moción ao final, se fose necesario, lóxicamente, en caso de ser rexeitadas, porque son as dúas emendas de engádega, non? Ben, o PP. Concordamos, entendemos procedente votar separadamente ambas as dúas enmendas. En o caso de que vayan sendo rexeitadas, votar, no seu caso, a moción tal cual a mantén o grupo proponente. Moi ben, pois, sí. Dúbida. No caso de que prosperen as dúas enmendas, a súa moción decae. Decae a moción. Non quere decir que as enmendas vayan incluídas na moción. Vamos a ver, lo que se aprueba es la moción enmendada. Es decir, como son enmiendas de adición, se aprueba inicialmente, se aprueba la moción con los añadidos que le han efectuado los dos grupos. Perfecto, perfecto. Perdón, foi erro meu, non decae, se engade, porque son de adición. Vale. Bueno, está claro, non? E se non, non o vamos a volver a explicar. A ver, votamos primeiro a emenda da Marea, despois votamos a emenda do PSOE, de non prosperar as enmendas, votamos a moción do Grupo Mixto, vale? Votos a favor da emenda da Marea. Votos en contra. Ben, non se aproba a emenda da Marea. Votos a favor da emenda de adición do PSOE. 11, ben. Votos en contra. Ben. Tampouco se aproba a emenda do PSOE. Así que agora, votos a favor da moción do Grupo Mixto. Moi ben. Fantástico. Queda aprobada por unanimidade. É un gusto así.
Pasamos xa á terceira e última das mocións presentadas polo Grupo Mixto para a recuperación do espazo dos arcados de Riazor. Hai unha emenda, esta de sustitución da Marea Atlántica. Adiante, señora Martínez. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, e xa adianto tamén que non a vou a aceptar tampouco, que procederemos a votala en calquera caso. Os arcados de Riazor son un prezado espazo municipal que parece condenado ao esquecemento ata 2042, ano no que remata a concesión que inclúe tamén esta parte privilexiada da cidade. Trátase dunha das fachadas da cidade máis visitada, non só polos coruñeses, tamén por todo o turismo que chega a Coruña, e ninguén entende como este espazo leva tantos anos pechado, sen uso, en un estado de abandono evidente, especialmente ante a nova situación que vivimos, onde a recuperación de espazos inutilizados debe repensarse e o Concello ser capaz de xestionalo e achegar solucións. Unha vez solicitado o acceso a este expediente e examinado na súa totalidade, chegamos á conclusión, segundo a última información da que dispoñemos, que o concesionario se atopa actualmente liberado de calquera opción en exclusiva sobre a superficie dos arcados que puidese sobrevir de posibles novos arrendamentos. Os baixos dos arcados foron construídos en 1970 como parte do complexo do Playa Club de propiedade municipal e cedido, que fora cedido en réxime de concesión en 1967. No ano 99, a concesión, que concluirá en 2042, foi adquirida polo Deportivo. De por hostelería encárgase de xestionar o complexo cunha superficie de 3.000 metros cuadrados, dos que 1.000 corresponden aos arcados. Despois de diversos e infructuosos intentos de explotación hostaleira nos arcados, creemos que é hora de que se desbloquee unha situación que levase en unha solución adecuada para os veciños pois desde 1967. Creemos, ademais, que é un momento oportuno de negociar a recuperación dos arcados xa que a finais deste mes o Concello deberá replantear o convenio co Real Club Deportivo debido á entrada supostamente de Abanca como accionista maioritario do club. Realizando os trámites necesarios e recuperando este espazo, os diferentes usos para servizo público que podería albergar serían de gran utilidade para os coruñeses, xa que presentan moitas posibilidades, unha localización idónea, ademais de que axudaría a acabar coa imaxe de abandono e como consecuencia do deterioro do espazo interior. Por todo exposto, consideramos desde o Grupo Mixto que é o momento oportuno para que o Pleno alcance os seguintes acordos. Que o Concello da Coruña negocie co actual concesionario a recuperación dos arcados de Riazor dentro do complexo hostaleiro Playa Club o máis axiña posible, poñendo todos aqueles medios dispoñibles e necesarios ao seu alcance para a consecución dun acordo para buscar unha solución a este espazo privilexiado da cidade. De producirse o acordo, iniciar o expediente para rescatar esa parte da concesión e que devandito espazo, unha vez recuperado, teña un destino en favor da cidadanía para o seu uso e goce, sendo acordado por todos os grupos municipais desta corporación. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo BNG, señora Beira. Sí, grazas, señora alcaldesa. En canto a esta moción do Grupo Mixto, o BNG vai votar a favor da emenda, en primeiro lugar, da Marea Atlántica e, en todo caso, somos favoráveis á moción como na súa formulación e na súa filosofía. Creemos que é unha demanda da veciñanza do barrio de Riazor, que tamén precisa de espazos públicos, e que non ten ningún sentido que se manteña nese estado os arcados dos baixos do Praia Club. En todo caso, sí que nos parece importante a emenda que fai a Marea Atlántica, porque recolle que o devandito espazo, unha vez recuperado, teña un destino non lucrativo e gratuito para a cidadanía. Digo que estamos nomeadamente a favor disto porque aclara un pouco máis, ou entre comillas, o destino deste espazo. E por que o digo? Porque a moción deixa aberto a que se poida concesionar de outra maneira este espazo, e a concesión xa vimos a onde nos levou, a que estén abandonados estes espazos. Polo tanto, eu creo que é mellor deixar pechado, como deixa pechado a emenda da Marea, a que sexa un uso
non lucrativo e gratuito para a cidadanía. Tamén nos parece ben que se consulte coa veciñanza esta cuestión, sen que isto se supoña pois adiar sine die a apertura e o uso deste espazo, que incluso pode ser un espazo de uso deportivo, relacionado co mar, pode ter moitas aplicacións que a verdade é que é absurdo que este pechado sendo propiedade municipal. Xa sabe tamén o Grupo da Marea Atlántica que nos insistimos moito neses espazos municipais que están sen utilizar, habendo tantas carencias de espazos públicos para asociacións, para tecido asociativo en xeral da cidade. Polo tanto, o noso voto favorável á emenda, que agardemos que saia favorablemente, e senón o voto favorável será igual para a moción, que coincidimos coa esencia do que defende. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Ben, bo día. Antes de comezar a propia defensa da moción e da nosa emenda, unha pequena reflexión sobre o acontecido antes. Creo que se demostrou que non vai ser posible censurar a Marea Atlántica e creo que se demostrou tamén que xogar a dividila tampouco vai dar resultado, co cal casi que é mellor que pasemos de pantalla. Diría, ademais, que tal vez nesta estrategia de ruído, desde logo, que poida sair gañando o propio goberno, que evita ser xulgado sobre a súa propia xestión. Señor Villoslada, un 3,2% de execución do capítulo 6 na data do modificativo de crédito. Eso tal vez cesa o que vostede pretende, do que non se fale hoxe, falando de outras cuestións como as insurias. O mellor, dentro desas posibles denuncias por insurias, incluirá vostedes os traballadores da Martia, os conserxes, os traballadores da UTE de Fontes ou os traballadores da Policía Local, que tamén están, por diversas causas, descontentos coa súa xestión, ou a todos os sindicatos que manifestaron o seu descontento coa xestión de persoal e a falta de aterse aos acordos ou, cando menos, o diálogo que se prevé na mesa será de negociación. Teñen vostedes moita xente a que insuriar por diante polo que preveo. Tal vez sí poderíamos pensar que era un insurio, no que incorreu vostede mesmo, que se siga referindo a dos concellos deste pleno como a famoso episodio dos Pisitos, cando nin tan siquiera se chegou a xulgar que houvese indicios de nada punible. Vostede teima nesa cuestión. Tal vez iso pode ser tamén xulgado como insurias. Por lo tanto, silencio e división na Marea Atlántica non van a topar vostedes a medio prazo. Preocúpense vostedes máis ben pola unidade do seu propio partido. En falar desta cuestión, aquí estamos nun deses casos que se pode poñer como un caso práctico do que é unha xestión exemplar. Unha concesión que, cando chegue ao final do seu prazo concesional, transcorrerán aproximadamente 100 anos e que lle terá reportado ao Concello da Coruña máis ou menos, un pouco menos do que ven sendo o prezo de aluguer dun piso no centro, máis ou menos, 8.000 euros anuais. Eso non está incluído na súa moción, pero hai que dicirlo todo, 8.000 euros anuais. A min isto recórdame cando estes mindundis da xestión atoparon con un caso semellante, que era a finalización da concesión do Hotel Atlántico, que pagaba 2.600 euros anuais a este Concello e que, finalmente, tras unha xestión desastrosa, acabou pagándolle 1.600.000 euros. Tal vez os que nos queren dar leccións recorrentemente de como se xestionan as cousas, aquí podan atopar un caso parecido, porque esta xestión, xa lles digo que empeza en período predemocrático, non hai un prazo concesional legal que dure 100 anos. Esta concesión vai durar 100 anos. Hai que preguntarse de que maneira foi posible que se fose prorrogando, de que maneira se buscaron os subterfuxios legais, tamén a señora Gallego tamén ao mellor pode explicarnos algo sobre isto, sobre de que maneira sempre se foi buscando unha patada cara adiante, patada a seguir, para que esta concesión finalmente remate a súa historia chegando case aos 100 anos de prazo. Vai ser algo que tal vez exceda o tempo de debate desta propia moción, pero sí algo interesante para debater. En todo caso, nos imos apoiar esta moción, pero pensamos que de recibo que estes espazos que pasan ese remato, pasen a ser novamente de disfrute público, que a veciñanza decida sobre o seu uso e que para un fin non lucrativo, tendo en conta o lugar no que está situado. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Polo Grupo do Partido Popular, señor Fernández Prado. Sí, muchas gracias. Y
perdonen que tengo que empezar por un comentario, señor Lema, no sé, lecciones, no sé, pero de coherencia a lo mejor, porque, claro, después de decir que iban a hacer del Hotel Atlántico una residencia pública y que iban a hacer todo público, lo privatizan en sus lenguajes en la primera ocasión y la única que tienen con un equipamiento a privatizar. Ese es el balance de la Marea. Perdone que le tenga que hacer este recordatorio. Y yo voy a empezar con diciendo que esto es una asignatura pendiente de no solo años, sino a lo mejor digo décadas, y la parte que nos toca. Podía también empezar con los 4 años, pudo haber hecho algo la Marea Atlántica. En estas arcadas que comparto con la portavoz del Grupo Mixto, que es una de las asignaturas pendientes, en esta ciudad está en un lugar privilegiado y el estado de abandono, la verdad, es que hace que el ayuntamiento tengamos que buscarle soluciones y por eso ya adelanto que apoyaremos y votaremos a favor de la moción del Grupo Mixto. Como bien decía, el cambio del accionariado del Deportivo, que previsiblemente tendrá lugar en el día 28 en su asamblea, obliga a renegociar el convenio según establece el propio convenio y recordamos que la aparición de un socio mayoritario frente a lo que había sido hasta ahora una sociedad anónima deportiva basada en el accionista minoritario, pues obliga a hacer esta revisión. También sabemos que la titularidad por parte del Deportivo fue, pues, como se acaba de decir, compra en su día del negocio, es decir, podemos hablar de heredar esa concesión municipal, pero visto que no se le ha sacado partido y que hay que sentarse con el Deportivo para renegociar ese convenio, nos parece un momento oportuno para que de una forma amable y de acuerdo entre las dos partes pues se llegue a un acuerdo con estas arcadas. Somos conscientes de la delicada situación económica del club, lastrado por esa deuda millonaria y entendemos que también este quebranto monetario ha influido también en los aspectos deportivos. Por eso este sufrimiento que estamos teniendo, pero esperamos que uno de nuestros grandes emblemas y embajador y promotor de nuestra ciudad vuelva pronto a esa primera división, que es donde se merece estar. Y por eso decía, vamos a apoyar un acuerdo negociado y consensuado con el Ayuntamiento. Y cuanto al destino, pues creo que vale la pena trabajarlo entre todos. El abanico de posibilidades es amplio, desde experiencias como la que hay en San Sebastián en la Concha, con vestuarios e instalaciones vinculadas a la playa, con alguna otra instalación deportiva, también se decía, de uso vinculado con el mar, o incluso pues este espacio está muy relacionado con su primer concesionario, con Nonito Pereira, una de las personas que más ha influenciado en la música pop y rock en la ciudad. Hay una asociación que conserva su legado y que también a lo mejor se puede consultar con ellos, no solamente los distintos grupos. Y entendemos que es difícil compaginar el uso que se le puede dar con el cumplimiento de la ley de costas, pero salvando este escollo y esta dificultad que evidentemente todos conocemos, estamos dispuestos a trabajar para buscarle el mejor uso posible, partiendo como primer paso, y es lo que nos gustaría recalcar, de una negociación con el club que no se sienta perjudicado y que salgamos. Nada más, muchas gracias, votaremos a favor. Muchas gracias, señor Fernández Prado. Señor Borrego, por el Grupo Socialista. Gracias, señora alcaldesa. Señora Martínez, voy a decirle que, por supuesto, apoyamos la moción y, además, quisiera referirme con sus mismas palabras en una comisión informativa por este tipo de iniciativas. Aplaudimos la iniciativa porque, efectivamente, es una asignatura pendiente, como estamos diciendo todos, porque, además, no solamente es uno de los sitios más visitados, sino más vistos del área y porque, como se está diciendo aquí, existen múltiples posibilidades que ya desde la Concejalía de Deportes apuntábamos y recibíamos de muchísimas entidades, incluso de vecinos, y ya no solo desde ahí, sino que también a efectos de turismo también existen muchísimas alternativas que pueden llevarse a cabo con todas las limitaciones que tiene el espacio, con las actuaciones que hay que llevar dentro para ponerlo al día y, por supuesto,
salvando el escollo actual de la titularidad de la concesión. Pero efectivamente creo que el camino es sentarse con el Deportivo, independientemente incluso de la cuestión societaria de la entidad. Nuestra relación con el Deportivo, como con todas las entidades deportivas, es fantástica. De hecho, algún apunte sobre este tema se ha iniciado y, por supuesto, refrendado por la voluntad de este Pleno con esta moción. Yo creo que esto tiene que llegar a muy buen puerto y darle a ese lugar de la bahía pues el contenido tanto deportivo, turístico, ciudadano, que puede entroncar desde el uso por parte de entidades propias que usan el mar, como ya no digo la gente de surf que está en el otro lado, pero sí la del paddle surf, o la gente de natación en aguas abiertas, o pues los servicios para vestuarios, duchas, taquillas que pueden incluirse. Bueno, tiene múltiples posibilidades que estoy seguro que entre todos podremos llevar adelante. Insisto, agradezco la moción, por supuesto la apoyamos y no tengo nada más que decir. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Borrego. Imos proceder á votación da enmenda de sustitución de Marea Atlántica. En caso de non prosperar, votaríamos a moción. Votos a favor da enmenda. Votos en contra. Non prospera. Votos a favor da moción. Ben, moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Remata aquí o turno do Grupo Mixto. Comeza o BNG coa primeira das mocións presentadas sobre os problemas existentes con ocupantes dos bloques de vivendas Epamar en Palavea. Sobre esta moción hai unha transacción. Unha transacción con todas as enmendas. Señor Jorquera, quere explicar brevemente, porque había 3 enmendas, unha de adición da Marea, unha de engádega do Grupo Socialista e outra de adición do Partido Popular. Señora alcaldesa, se non lle importa, explico o remate da miña intervención. Ben, gracias, señora alcaldesa. Nesta moción propoñemos a adopción dunha serie de medidas ante os problemas existentes con ocupantes dos bloques de vivendas Epamar en Palavea. E aproveito para saudar os veciños presentes neste salón de plenos de Palavea para seguir este debate. E queremos comezar enfatizando que o BNG considera o dereito á vivenda un dereito fundamental, un dereito que debe de ser garantido de xeito efectivo polos poderes públicos. Pero neste caso concreto non estamos ante a manifestación dun problema social. Estamos ante un grave problema de delincuencia e orde pública. Porque a reivindicación do dereito á vivenda non pode servir de coartada a prácticas usurpadoras, vandálicas e violentas. Alén das diferentes valoracións que poida suscitar o fenómeno ocupa, a propia veciñanza de Palavea diferencia entre actos que non teñen outra finalidade que disfrutar dun dereito básico como é o dereito á vivenda deste tipo de comportamentos. De feito, no seu momento, unha veciña propietaria facilitou a cesión da súa vivenda a unha muller maltratada e outra veciña socorreu a outro ocupante que fora obxecto dunha agresión sexual. O problema é que estas vivendas están controladas por un grupo violento de comportamento mafioso. Só así poden calificarse prácticas como apropiarse das vivendas para despois cobrar polo seu arrendamento ou piratear a electricidade para despois cobrar aos ocupantes pola prestación deste servicio. Os comportamentos incívicos, vandálicos e violentos sucédense. Houbo casos de agresións sexuais, maltratos, os bombeiros tiveron que acudir en varias ocasións por inundacións ou lumes nas vivendas. A isto hai que sumar o tráfico de droga, as liortas, os balbordos nocturnos, os estragos no mobiliario urbano e, por se fose pouco, agora tamén son habituais as ameazas e agresións a veciñas e veciños, que ademais foron a máis dende que os veciños reaxiron para denunciar esta situación. Ameazas de día e de noite, cando está na rúa ou cando está na casa, rotura de cristais da vivenda, depósito de feces de can á entrada do seu piso. Situacións como esta sofre a cotío, por poñer un exemplo, unha veciña por significarse na denuncia destes comportamentos. Mais as vítimas non son só o resto das veciñas e veciños de Palavea. Tamén algúns ocupantes sofren a presión do grupo que pretende apropiarse a todos os efectos das vivendas e impoñer a súa lei. Se non se adoptan medidas urxentes, esta situación pode acabar provocando que Palavea se convirta nun polvorín.
Na nosa moción tamén propoñemos que o Goberno municipal realice xestións ante a Sareb, titular da maioría das vivendas, co xeito de demandar que esta sociedade acceda ao Concello da Coruña para a súa transformación en vivendas sociais. Quero lembrar que a Sareb é unha sociedade con unha participación pública do 45% a través do FROP, naceu para asumir e xestionar os chamados activos tóxicos das entidades bancarias. Se o saneamento da banca custou 65.000 millóns de euros de todos os contribuintes e dentro dese proceso de saneamento tamén estivo a asunción por parte da Sareb deses activos, que menos que haxa un retorno á sociedade, neste caso destinando estas vivendas a vivendas sociais. Neste caso, demandando a cesión ao Concello das vivendas con este fin. Ben, sobre a base desta moción presentaron emendas todos os grupos e chegamos a unha transacción aceptada por todos os grupos emendantes que incorpora o sustancial dos puntos propostos polos grupos emendantes como adición á moción orixinal. Todos os grupos aceptaron esta proposta de transacción da cal din coñecemento xa o secretario deste pleno. Por esta razón solicitamos o apoio a esta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Por parte do Grupo Mixto, señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. Por suposto, votaremos a favor desta moción, sen ningunha dúbida. O problema da ocupación ilegal xa está vindo demasiadas veces a este salón de plemos. Un problema agravado coa crise do COVID, pois xa se suman en toda Galicia máis de 400 viviendas ocupadas. E todo fai indicar que o impacto da crise económica vai aumentar esta cifra. Así que, unha vez máis, vou facer mención dunha moción que se trouxo a este pleno o pasado mes de outubro do ano 2019, no que pedíamos un plan de protección de convivencia e seguridade veciñal contra a ocupación ilegal que inclúa, entre outras medidas, a creación dunha oficina de defensa dos dereitos dos veciños afectados pola ocupación ilegal como órgano encargado da función de velar pola seguridade e as convivencias veciñais afectadas pola ocupación ilegal. Unha vez máis, vemos que fai moita falta. Os problemas de convivencia, os problemas de seguridade cidadá provocados pola ocupación ilegal chegan agora ás noticias, mesmo a nivel nacional, polo que está acontecendo nos últimos tempos en Palavea. Pero non podemos esquecer o que ocorre na Zapateira, nos Mallos, na Ronda de Nelle, na Ronda de Outeiro, na Agra do Orzán, en Peruleiro. Son moitos os puntos e, en consecuencia, moitos veciños desta cidade afectados por unha ocupación ilegal que xa se está a converter, por desgraza, nunha ocupación habitual. A búsqueda dun lugar para empadronarse, para poder recibir axudas, xunto coa sensación de impunidade das persoas que ocupan son, sen dúbida, alicientes para este aumento de casos. Como xa dixemos máis veces, hai que diferenciar as ocupacións por pura necesidade das ocupacións delictivas. Por iso, no seu día, tamén propuxemos a elaboración dun censo de vivendas ocupadas cuantitativo e cualitativo, por suposto, respetando a normativa sobre protección de datos. Institucións como a Cocina Económica ou Padre Rubinos poden nos dar boa conta dos casos e traballar en colaboración con eles. Todos entendemos que non é o mesmo unha familia que quedou sen recursos por mor da crise que un grupo de persoas que ven na ocupación un xeito barato de vivir. Non é a mesma situación a dunha familia vulnerable que a dun grupo mafioso que, como decía o señor Jorquera, se parapetan nun piso ou casa que lle exixen ao propietario cartos para se marchar ou que arrendan a outros ocupas a cambio dunha suma de diñeiro. O grave é que a lei permite que este tipo de ocupas se aproveiten tamén do suposto beneficio para o caso dos primeiros, o que xenera moitas veces que os veciños se tomen a xusticia pola súa man, como está acontecendo en Palavea. O dereito a unha vivenda digna non pode ser nunca a privación da seguridade, da salubridade, incluso para os ocupas e para o resto dos veciños. E que pasa cos propietarios desas vivendas ocupadas? Onde quedan os seus dereitos? O dereito á propiedade privada, o dereito a unha vivenda digna e adecuada non autoriza a ocupar a casa doutro. Por lo tanto, por suposto, votaremos a favor desta moción, facendo fincapé en extender esta petición ao resto dos casos da cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Grazas. Eu quería comezar a intervención saludando aos representantes da Asociación de Veciños de Palavea, cos que estivemos reunidos onte, para explicarlles efectivamente cal era a intención das nosas emendas á moción do BNG, que, como dixo o señor Jorquera, pois apoiaremos, non?
E un inciso antes de entrar na explicación ao señor Fernández Prado, que citaba a residencia de estudiantes no Hotel Atlántico. Eu non sei se se lembra, señor Fernández Prado, de que se conseguiu unha residencia pública, non? Tantos anos demandada, non mandato da Marea Atlántica na cidade, non? En colaboración co impulso da Deputación. Bueno, pois iso foi, lóxicamente, o que motivou tamén que o uso para o Hotel Atlántico fora distinto, non? Bueno, explicar, efectivamente, aínda que se mantén a esencia das emendas, efectivamente, que introducimos dende a Marea Atlántica, explicar tamén a parte que xa non está e cal era o sentido de esa parte, non? Bueno, nos efectivamente introducimos dúas emendas, unha para instar ao Goberno a que continuara o proceso que establecimos e que levamos adiante dende regeneración urbana, non, sobre o inmoble, porque entendemos que hai que ir, lóxicamente, ademais de resolver os posibles conflitos que haxa con respecto aos ocupantes da vivenda ou as posibles cuestións delictivas que poda haber no barrio, hai que ir ao cerne do asunto, e a cuestión do inmoble é clave. E dende a regeneración empezamos xestións tanto co catastro como coa Sareb para clarificar a situación do edificio, que a verdade que é moi complexa, e tamén elaboramos un informe que consta no Servicio de Urbanismo do estado do edificio. En febreiro de 2018, un informe para verificar e certificar o estado do inmoble daquela. Entón, quer dizer que xa se fixeron unha serie de xestións que entendemos que o actual concelleiro de Urbanismo estará continuando, pero, bueno, queríamos reivindicarlo e poñelo negro sobre blanco. E a outra cuestión que nos parecía que era relevante, tendo en conta que efectivamente hai un conflito serio que está desembocando en enfrentamentos incluso peligrosos en algún momento entre os veciños, entendíamos que a ese conflito había que abrirlle tamén de alguna maneira o campo e intentar abordalo, aínda que se aborden as cuestións urxentes e importantes de maneira prioritaria, que se faga unha mirada longa e se traballe en certos aspectos que nos preocupaban. E a señora Martínez citaba os medios de comunicación. Unha das cousas que nos preocupaban, porque vimos con temor como certos medios sensacionalistas aparecían polo barrio alimentando discursos que non son en absoluto constructivos. E estamos de acordo e lamentamos profundamente que os veciños estén sufrindo esa situación, e sabemos que a Asociación de Veciños está tendo unha actitude tremendamente responsable, pero nos asusta que certos medios de comunicación podan alimentar conflictos que desemboquen en eventos que non sexan positivos para ninguén. E por eso falábamos de mediación, por eso falábamos de intervención sociocomunitaria, e poño, xa se me rematou o tempo, pero poñendo como exemplo intervencións que fixemos no pasado mandato, como foi a da Conservera Celta, na que conseguimos que 5 familias que habitaban nese inmoble marcharan dunha maneira amigable e vía solucións previas para esas familias. Entón, nos parecía que esa era a maneira de abordalo. En calquera caso, xa remato, votaremos a favor, lamentando que se retirara de alguma maneira esa visión ou esa mirada un pouco máis longa que intentábamos introducir na mesma. Grazas. Moitas grazas, señor Varela. Por parte do Grupo Popular, señor Rodríguez. Ben, bo día, saudamos tamén dende o Grupo Popular aos veciños de Palavea que hoxe nos acompañan. Abro comiñas. Non estamos a favor deste tipo de mocións, que ao final o que contribúen, e aí non nos van a topar, é a crear unha alarma social. Haberá ocupacións ilegais na nosa cidade, pero, dende logo, non é unha cuestión que ser unha alarma social. Non cremos que haxa que traer a pleno este tipo de cuestións incendiando determinados discursos cando, ademais, evidentemente, cada organización política ten as súas prioridades. Fin de la cita, como se dicía. Señor Jorquera, debería soarlle, porque esta é unha cita literal extraída da acta de sesións deste pleno, celebrado o 3 de outubro do pasado ano con motivo do debate dunha moción sobre ocupacións ilegais. Mais concretamente, é unha cita da intervención da súa compañeira, a señora Beira. Incoherencia subxectiva aparte, pois semella que este tipo de cuestión, se hai que traela ao pleno, dependendo de a quen lle afecte ou a quen atraia, alegrámonos de que muden de opinión. O digo porque entendo que vostedes hoxe sí votarán a favor da súa moción, malia que nestes meses negaron reiteradamente o seu apoio a outras similares. Moción sobre seguridade cidadá, debatida o 12 de setembro de 2019, aprobada co seu voto en contra. Moción sobre ocupacións ilegais, debatida o 3 de outubro de 2019, aprobada co seu voto en contra.
moción sobre seguridade cidadá debatida o 5 de marzo de 2020, aprobada coa súa abstención. Eses acordos que vostedes non apoiaron non eran outros que exixir maior presencia policial local e nacional, recuperar a policía de barrio, poñer en marcha un plan de protección da convivencia e seguridade veciñal no primeiro semestre de 2020 ou demandar á Delegación do Goberno a cobertura total de prazas e o incremento dos cadros de Policía Nacional. Por certo, onde está o delegado do Goberno? O certo é que nin está nin se lle espera e dai a nosa emenda. En calquera caso, nós si seremos coherentes e votaremos a favor da súa moción. Farémolo igual que cando trouxemos ou apoiamos neste pleno posibles solucións aos problemas surdidos noutros barrios, en Matogrande, en A Zapateira, no Ensanche, en Novoa Santos, nas Rañas, en Oza Castrillón, e que decir de Orzán Pescadería. Porque levamos xa un ano advertindo, non alarmando, sobre a necesidade de escoitar aos veciños, aos que, ademais, os datos danlle a razón. Señores e señores da Marea, un problema de convivencia é que un veciño poña a música a todo volume de madrugada. Un problema de convivencia é mesmo o que ocorreu hoxe neste pleno. Non poder sair da casa por medo a unha paliza non é un problema de convivencia. Ter que mandar a túa familia fora do teu barrio para garantir a súa indemnidade non é un problema de convivencia. O que está a pasar en Palavea non é un problema de convivencia, é un problema de seguridade. E por iso, todavía máis incomprensible é a incomparecencia do delegado do Goberno, que para quen siga a súa conta de Twitter é evidente que anda a outras cousas. Hoxe mesmo vemos como na prensa podemos ler como veciños da Pedeira evitan unha nova ocupación. Insisto, chegou o momento xa de poñer en marcha os acordos que aquí xa se teñen sacado adiante. Polo tanto, anunciamos, por suposto, o noso voto favorable ao texto transaccionado nos termos que xa expuso o señor Jorquera. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias. Hola, ahora sí, perdón. Señor Laje. Gracias. Señor Borrego, señor Tenente Alcalde, estamos diante dunha iniciativa que foi formulada polo grupo do Bloque Nacionalista Galego, pero penso que podía perfectamente ser formulada seguramente pola meirande parte desta corporación. Primeiro, porque creo que hai un grado de coincidencia amplo, hai a sensibilidade necesaria a hora de abordar un asunto que, desde logo, ten pouco que ver ca política social e ten moito que ver ca delincuencia organizada. Eu alegrome moito que hoxe aquí haxa un consenso bastante amplo ao respecto de que, cando falamos da ocupación da propiedade privada, estemos a falar de delincuencia. E, polo tanto, tamén estemos a falar das mafias que actúan sobre a propiedade privada. Creo que está ben que se abandonen posicións que, desde logo, teñen moi pouco que ver coa realidade que vivimos no día a día. Este Goberno vai a poñer todos os medios para axudar as persoas en fogar. O estamos facendo, creo que, ademais, sendo un exemplo para outras cidades e para outros concellos de Galicia e de España, actuando sobre as persoas que están en risco de exclusión social. O fixemos, o facemos e o faremos. Persoas que teñen un problema por unha mala racha, por unha situación que nos pode pasar a calquera de nós. Pero iso ten pouco que ver co asunto que nos trae hoxe aquí con esta moción do BNG. O que non imos a tolerar é que persoas con comportamentos delictivos, persoas que exercen a violencia sobre outras persoas, que desposúen os seus lexítimos propietarios dos seus bens, saian impunes de tales comportamentos. O Concello é unha administración local, coas competencias propias dunha administración local. Polo tanto, non somos a administración de xustiza. Pero nos gustaría que se puderan apurar as cousas e poñer fin de xeito máis rápido as situacións que baixo ningunha circunstancia deben permitirse. É certo que o sistema xudicial ten os seus tempos e nós estamos aí, pero debemos de empurrar para intentar acurtalos. E volvo a reiterar hoxe aquí que se debería de impulsar unha modificación legal que creo que é imprescindible
para que non se vivan situacións destas características. Situacións que as sofren persoas, non son números, son persoas. E, polo tanto, facer todo o posible para que os xulgados poidan actuar e os corpos e forzas de seguridade do Estado actúen coa máxima dilixencia, coa legalidade actual e coa que se poida mellorar. Desgraciadamente, o problema do que estamos a falar ben de vello tamén fai falta contextualizalo. Até fai ben pouco, pois pouco se fixo en Palavea para enderezar unha situación na que a perxudicada non é a Sareb, propietaria dos inmobles ocupados, senón os veciños do barrio, que atopan unha situación que, desde logo, non é desexable para ninguén. Para ninguén. Creo que cabe tamén recordar que o Concello dou algúns pasos, remitindo ao xulgado de primeira instancia a petición das execucións hipotecarias para que se axilice ao máximo os trámites. Tamén ao xulgado de instrucción, remato, señora alcaldesa, os feitos dos que estamos a falar aquí. A Xunta tamén está informada polo Concello das situacións con respecto ao benestar social. Pero o que é máis importante, creo eu, é que teñamos claro que non falamos nin máis nin menos que dunha situación de violencia, de delincuencia, de mafias organizadas, frente ás cales non pode haber ningún tipo de confusión. Polo tanto, moitas grazas, señor Laje. Imos proceder á votación desta moción xa con todas esas enmendas incorporadas e transaccionadas. Votos a favor? Moitas grazas a todos e a todas. Queda aprobada por unanimidade. Xa saben que a esta hora tiñamos previsto a parada, pero voulles pedir, se podes aí, señora Sobral, imos debater a moción sobre as residencias de maiores, dado que están un par de representantes de Modepen na tribuna e das asociacións de familiares, e para non facerlles esperar unha hora e retomar o debate da tarde. Así que, se lles parece, debatimos esta moción. Señora Beira, ten a palabra. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Agradezolles os compañeiros e compañeiras da corporación que poidamos debater agora esta moción para que poidan presenciar o debate tanto os membros de Modepen como os membros de Rede, da Asociación de Persoas Usuarias e Familiares das Residencias de Maiores, que están hoxe connosco, que se reuniron con este grupo municipal e cos outros grupos municipais, polo menos os que lles deron cita, para falar deste asunto. Antes de comezar co debate desta moción, o señor Rodríguez apelou a unhas palabras miñas sobre a cuestión da ocupación. Aquelas mocións que se presentaron eran mocións xenéricas sobre cuestións de seguridade e cuestións de ocupación. Esta é unha cuestión moi concreta que coñecemos de maneira moi concreta e se quere vostede apelar ás miñas palabras, pode apelar a palabras miñas do pasado mandato en que se presentaron tamén mocións sobre ocupación e eu distinguín perfectamente o que era a ocupación con K das actitudes mafiosas como as que se reproducen en Palavea. Polo tanto, se quere sacar as miñas palabras de contexto, pode, é parte do xogo político, pero en realidade non é esa a cuestión. En canto á moción das residencias, quedame xa moi pouco tempo, pero o certo é que a actual crise sanitaria puxo en evidencia as consecuencias das políticas de austeridade e privatizadoras no eido da sanidade e dos coidados. Dos coidados á terceira idade, ademais, uns feitos que levaban sendo denunciados polos colectivos de persoas traballadoras e por asociacións de familiares. E damos datos oficiais. A día de hoxe, o 77% das prazas en residencias xestionas o sector privado, segundo datos do IGE.
cunha ratio de prazas en residencias do 3,05% sobre os maiores de 65 anos, moi por debaixo da media estatal, o que se traduce nunha demanda crecente de prazas e unha escasa oferta para atendela, sobre todo se falamos de xestión pública. O Consello de Contas tamén alertaba en 2015 que o número de persoas que accederon a prazas de residencias a través do sistema de emerxencia social pasou de ser unha excepción a ser a norma. E, ademais, alertaba de que se estaban recortando tamén a financiación non, o gasto en persoal por parte do sistema privatizado. Desde que Feijóo é presidente non se ten creado ningunha soa praza en ningunha residencia de xestión pública directa. E, aínda así, son estas residencias públicas as que mellor soportaron a crise da COVID-19. Así, sabemos que aproximadamente o 45% das mortes en Galicia foron en residencias e desa porcentaxe o 98% das mortes foron en residencias privatizadas. E hai dous motivos principais para que isto acontecese. Primeiro, as condicións previas da xestión destas residencias e a consecuencia dun amoreamento crónico de persoas nas residencias de maiores privadas e concertadas, cuxo custo, ademais, hai que denuncialo, é elevadísimo a respecto das pensións que se perciben no noso país e dos salarios que se perciben no noso país, que son os segundos máis baixos en todo o Estado. Pero tamén a consecuencia dunha falta crónica de recursos médicos, tamén da falta de vontade e determinación do Goberno galego, do Goberno da Xunta de Galiza, para intervir inmediatamente e proceder á medicalización total das residencias cando presentaron brotes da COVID-19. Nalgunhas só se interveu cando os centros recoñeceron a súa incapacidade. E isto é gravísimo. Tanto desde a Asociación en Defensa da Sanidade Pública Galega como desde Rede, a Asociación de Usuarios de Familiares das Residencias, denuncian que, ademais, as empresas que xestionan os centros privados e concertados actuaron sen transparencia e sen informar adecuadamente as familias e a poboación. Achegáronse a este grupo municipal, como dicía ao comezo, a Asociación de Rede achegou unos datos relativos ao número de persoas que faleceron por causa da mala xestión da COVID-19 nos centros de maiores na nosa cidade. Trátase de alrededor de 36 persoas, pero isto sin incluir persoas que faleceron sen realizarelles tests ou que faleceron con outras diagnoses. Pedimos, por favor, que non entren na guerra das cifras, de se foi maior ou menor que no resto do Estado. Primeiro, porque detrás desas cifras hai persoas, hai familias que sofren, hai moita dor e dá igual un falecemento que 300. Ben vale a pena investigar, como pedimos na moción desde o Parlamento de Galiza, o que aconteceu e tamén, por suposto, poñer remedio, xa remato, poñer remedio a posíveis brotes que poidan vir en riba e por iso veñen as propostas que se recollen na moción. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Mixto, señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. Unha intervención máis, o apoio dunha moción comeza coa frase "se desta pandemia aprendemos algo". Neste caso, unha das conclusións claras é que hai que revisar o sistema sanitario e, dende logo, cambiar o modelo das residencias de avós. Outras administracións xa están traballando en mesas de expertos e tamén coa sociedade civil. Animamos desde aquí a que a Xunta siga o exemplo. Creo que recurrir aos expertos, deixarse guiar por eles é o mellor para os cidadáns. Para a defensa desta moción, a que xa anuncio o voto favorable deste grupo por coincidir con todos os seus puntos, vou facer referencia á intervención do doutor Rafael Matesanz o pasado 18 de xuño na Comisión de Reconstrucción, na que destacaba o éxito nestas últimas 4 décadas da nosa sanidade, pero con claros síntomas de fatiga desde hai anos, conseguindo ser unha das sanidades máis eficaces do mundo a costa da reducción de recursos. Coa crise do 2008, os presupostos dedicados á saúde pública baixaron un 20% e a súa debilidade amosouse agora máis que evidente. O que quero decir é que non é un problema da Xunta agora ou antes, é un problema de todos os partidos que gobernaron nestes últimos 40 anos.
Apuntaba o doutor Rafael Matesanz 3 puntos fundamentais a revisar en busca dunha solución: a gobernanza, reforzar o papel do Ministerio de Sanidade e a súa actuación coas comunidades autónomas e os recursos que se lles debe dedicar. Ten que aportar valor á xestión diaria das comunidades autónomas e iso pasa por un esforzo económico. Ademais, por suposto, dun acordo institucional entre as distintas forzas políticas, sinal de que non foi unha prioridade e que nos últimos 10 anos houbo 9 ministros de Sanidade e as competencias que no seu día tivo están agora repartidas en 4 ministerios: Sanidade, Asuntos Sociais, Consumo e Igualdade, o que é proba de como se foi adelgazando a estructura deste ministerio. Tamén fala dos recursos humanos. A prioridade para levantar o Sistema Nacional de Sanidade debe ser reconquistar a confianza dos profesionais sanitarios, bastante perdida por todo o acontecido durante esta pandemia, por falta de protección, entre outras moitas cousas, con máis de 50.000 contagiados e máis de 70 mortos. Calquera acción ten que pasar por unha política retributiva. E o máis importante, quizáis, para reforzar o sistema de cara a un eventual rebrote, que xa os estamos padecendo, da pandemia, ou tamén para de cara a reconstruir a sanidade que precisa España para o século XXI, é reforzar a atención primaria. E no caso que nos ocupa, reforzar a primaria para o campo sociosanitario, para un dos buratos negros desta pandemia que foron as residencias de avós. Quixera decir tamén que iso non se pode facer baseándose nun reforzamento da atención primaria, iso se debe facer, perdón. Non pode ser que as dependencias sexan distintas, tanto a nivel ministerial como aquí autonómico. É necesario que o social e o sanitario vaya da man. A división en 2 ministerios é un erro que hai que resolver o antes posible. Por suposto, claro que hai que investigar e aprender dos erros. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señora Camea. Sí, moitísimas grazas. Moi bo día a todas e a todos. E moi especialmente ás representantes que hoxe temos aquí, tanto de Rede como de Modepen. Eu quero iniciar esta intervención agradecendo a vosa loita, que a nosa loita tamén, e a defensa que estades facendo das persoas maiores. De verdade, moitísimas grazas. Ben, imos ver. Existen 3 modelos de xestión das residencias de maiores. Un é o privado. No privado, quenes teñen acceso son persoas con un elevadísimo poder adquisitivo. Pensemos que o coste medio son sobre 2.000 euros mensuais. Outro modelo é o concertado, que sería unha fórmula mixta cun amplo abanico de persoas e con distintos niveis de poder adquisitivo. E un terceiro modelo sería o público. Un modelo ao que poden acceder calquera persoa indistintamente do seu poder adquisitivo. Ben, aquí, en Galicia, o señor Feijóo optou polo primeiro modelo. Isto é así, foi unha decisión política. Aquí na cidade da Coruña, pois o 87% das nosas residencias son privadas e o 13% son públicas. Estos son datos que están publicados nos informes oficiais. E que significa isto? Pois ben, significa que hai liberdade de mercado. E isto en que se concreta exactamente? Pois se concreta en distintas cuestións. A primeira, en que as traballadoras están nunhas condicións pois bastante lamentables, nunhas condicións laborais que se xa o réxime e a normativa laboral é bastante nefasta, pois incumplila, imagínense o que significa. Poderíamos falar tamén do incumprimento de ratios, tal e como veñen denunciando as propias profesionais. Poderíamos falar de como se obtén o beneficio nestas residencias privadas, en que significa para o servizo e para a súa calidade. Poderíamos falar tamén de quen hai detrás da xestión destas residencias, de distintos fondos Boitre, e tamén poderíamos falar do que enumeran en distintas ocasións distintos gurús económicos que falan dunha rendabilidade de inversión neste sector dun 20%. E miren, a pandemia o único que fixo foi acelerar todo isto que xa viñan denunciando distintas plataformas do que implica a privatización de servicios que son absolutamente esenciais para a vida. E agora a Federación Galega de Usuarias de Residencias ven de plantexar unha denuncia na Fiscalía porque tiveron constancia de diversos casos nos que as cousas non se fixeron ben. E eu creo que aquí, efectivamente, todas e todos temos que chegar a ese consenso, xa que falamos tanto dos consensos, de que aquelo que se puido facer mal, de que aqueles casos onde puido haber unha neglixencia se investigue e se investigue.
Temos e os nosos maiores teñen dereito a saber que pasou nas residencias. Miren, eu voulles ensinar isto. Saben o que é un documento oficial dos Sergas, os Sergas que xestiona o señor Feijóo, o Partido Popular, na Xunta de Galicia. É un veto que significa este documento é que houbo persoas maiores que non puideron ir a unha residencia hospitalizada. E o que vamos a decir e o que seguiremos insistindo é que pasou, por que se tomou esta decisión e que se chegue a investigar ao final. Xa vou rematando, simplemente, creemos que é posible outro modelo, coincidimos en que é necesario e urxente un modelo que protexe as persoas maiores, un modelo que dé futuro ás nosas aboas e aos nosos avós, que pasa necesariamente polo público, porque xa sabemos que no privado finalmente pois pasan estas situacións, así que imos defendelo sempre e imos estar con vos sempre. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Polo Grupo Municipal Popular, señora Gutiérrez. Buenos días a todos los asistentes al Pleno y a todas las personas que nos siguen por otros medios. Efectivamente, señora Beira, en una cosa sí que vamos a estar de acuerdo, y es que existen evidencias. Las crisis del COVID evidenciaron la calidad de la actuación del Gobierno gallego. Una vez más, lo repetiré, porque parece que les resulta insoportable a los señores del BNG aceptar que la actuación del Gobierno de la Xunta fue intachable. Intachable no es inmejorable. Que se actuó con anticipación y con contundencia. Tanto es así que la estrategia de la Xunta para romper la cadena de contagios en las residencias y contener el virus fue replicada por las demás comunidades autónomas. Una vez más les recuerdo estas evidencias que espero no pretendan desvirtuar. Entre ellas es que antes de la declaración de estado de alarma del 13 de marzo, una semana antes que el Gobierno central, Galicia ya contaba con un protocolo de actuación para los centros de servicios sociales. En Galicia, la autoridad sanitaria asumió la tutela de todas las residencias, las públicas y las privadas. Galicia puso en marcha las primeras residencias integradas, varios días antes que otras comunidades. El 30 de marzo, antes incluso que Madrid, Galicia intervenía las residencias privadas con un elevado número de contagios y reforzó en 1.013 profesionales el personal de estos centros. Se adquirió material de protección para las residencias, a pesar de que el Gobierno central se comprometiera a centralizar el suministro. Galicia realizó las pruebas de detención del COVID al 100% de los usuarios de residencias. El resultado ha sido el que conocemos a través de los medios de comunicación, por cierto, no por el Gobierno del Estado, que las residencias de Galicia contuvieron el avance de la pandemia mucho mejor que el conjunto de España. En cualquier caso, estos datos no nos alivian en absoluto. Somos conscientes de que muchas familias perdieron a sus seres queridos, pero sí que nos ayudan a poner en contexto esta situación que confirman una serie de hechos constatados. Y, por cierto, les diré que, desde nuestro punto de vista, no existen tres modelos, existen dos. El de Feijóo, que se ha ocupado de todas estas cosas a lo largo de los años, y el del señor Iglesias, que ha dejado las residencias a su mejor saber y entender. En cualquier caso... Perdón, agarde un momento, señora Gutiérrez, por favor. Teñen que guardar silencio cando falen os concelleiros. Eu entendo que pode existir discrepancia co que se diga ou coas manifestacións que se faga, pero pídolles, por favor, respeto. Por favor, grazas. Continúe, señora Gutiérrez. Seguiré con una serie de hechos que están constatados. La proporción de residentes dentro de las víctimas totales de la pandemia es 22 puntos inferior que la media de España. Galicia es la cuarta comunidad con menos fallecimiento por virus en las residencias respecto al número de plazas. El impacto del coronavirus en las residencias gallegas es la mitad que la media nacional. En detalle, en Galicia, más del 80% de los fallecimientos por coronavirus en residencias se concentraron en 12 centros, es decir, en el 2,5% de todos los centros residenciales de la comunidad, públicos y privados. Todos estos datos y otros muchos han sido trasladados en tiempo y forma al Gobierno central, que, como ya todos intuimos, no actúa con la misma eficiencia ni con la misma celeridad, porque de momento no ha hecho públicos los datos de residencias a nivel nacional. Por cierto, cabe recordar o preguntarse qué hizo en las residencias el vicepresidente del Gobierno del Estado, que lo es también de política social. Igual pueden ustedes darme alguna de esas evidencias que nos reclaman a los demás. ¿Qué hizo el mando único con las residencias? En ninguno de los dos casos hizo nada, nada de nada. Quedaron a su suerte. Por último, recordarles que el compromiso del Gobierno con la calidad asistencial ya estaba proyectado antes de la pandemia en el Plan de Inspección para el 2020 que fue aprobado en enero. El objetivo durante este año será realizar 1.500 inspecciones a centros de servicios sociales, un 20% más de las previstas en el año anterior.
En el campo de mayores y personas con discapacidad, el objetivo es superar en un 40% las previsiones anteriores. Se pretende, lógicamente, seguir perfeccionando los procedimientos de inspección para actuar cada vez con más rapidez y contundencia frente a los incumplimientos. Por eso, la Xunta iniciará de forma inminente la tramitación de una orden que reforzará la labor del inspector, facilitando que las personas usuarias y sus familias puedan presentar directamente a la Xunta sus quejas y denuncias. Pongo en antecedentes que nos abstendremos en esta moción. Gracias. Moitas grazas, señora Gutiérrez. Pecha o debate a señora Neira polo Grupo Socialista. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, después de darle la bienvenida y además yo creo que hacer un agradecimiento también a la labor de las entidades que han tomado el testigo de poner luz sobre una realidad que también es invisible, como es el de las personas mayores en las residencias de ancianos, pues yo quería darle nuestro agradecimiento y nuestro reconocimiento a su labor en nombre del Grupo Municipal Socialista. Me sorprende la abstención del Partido Popular porque después de este relato de lo que es una loa de la gestión en las residencias de ancianos por parte del Partido Popular, yo desde luego, si estuviera cerca del señor Núñez Feijóo, le diría que por supuesto que se someta pues esto a una investigación en el Parlamento Autonómico porque los resultados, a tenor de lo que usted dice, tendrían que ser muy positivos. Pero lo cierto es que si vamos a los testimonios de quienes han estado en el día a día, en muchas ocasiones en sus casas, sin recibir de una manera adecuada o fluida la comunicación acerca de sus familiares ingresados, han sido muchos de los que hoy se encuentran agrupados en torno a Rede. O han sido muchísimas personas anónimas que, como usted conoce y como yo conozco y como nos conocemos todos, nos cuentan que, por ejemplo, en una residencia de la ciudad se tardó hasta 5 o 6 días en dar comunicación acerca de una madre que se encontraba con un positivo en coronavirus, no respondiendo a las llamadas telefónicas y no teniendo ningún tipo de parte ni médico ni de ninguna naturaleza. Yo no voy a hacer demagogia sobre un tema que es muy complicado y como es el tema de la gestión, pero yo creo que hay que ser un poco precisos en los datos. Cuando nosotros hablamos de un número de plazas de residencias en Galicia en el que solamente el 15% son de naturaleza pública, hombre, yo creo que algo tendrá que ver quién gestiona ese modelo de residencias. Yo creo que es muchísimo más coherente decir que ese es el modelo que ustedes defienden, que defienden un modelo concertado que es difícilmente asequible, pues para una ciudad o una ciudadanía, que tiene desde luego una media de pensiones bastante inferior a lo que se está cobrando por ingresar en las residencias. Yo creo que también hay que hacer caso a quienes llevan levantando la banderita, en muchas ocasiones no escuchados, es cierto, por las administraciones públicas, en relación a las residencias de ancianos. Ya en el año 2012 se decía por parte de las representantes de las trabajadoras, y hablo de trabajadoras porque lógicamente es trabajo feminizado, en las residencias de ancianos, que no se estaban cumpliendo las ratios de personal sanitario, fundamentalmente enfermeras, que tienen que estar en residencias con más de 40 mayores. Y ahora dicen que estas son las consecuencias de lo que ha venido haciendo el Gobierno autonómico de la Xunta a lo largo de los años. Al final se trata de un modelo de apuesta. Apostamos por la gestión pública o apostamos por la gestión concertada. Y fundamentalmente de cómo gestionamos la crisis. La gestionamos con transparencia, damos las cifras de una manera adecuada, porque si no, cuénteme cómo es posible que en una residencia en Cangas se pase de 0 a 100 en 24 horas, de 0 a 100, y que se han hecho pruebas de PCR al 100% de las personas mayores ingresadas en residencias de ancianos. Ustedes dicen que sí. Lo cierto es que si es así, a los familiares por parte de quienes son responsables de estas residencias de ancianos les han dicho otra cuestión diferente. Por lo tanto, también tendrán ustedes que articular el discurso. Lo cierto es lo que decía la señora Beira, con un solo muerto, en unas condiciones en las que podría haber sido tratado de otra manera, pues da lugar para que no hagamos sangre, simplemente pensemos si es mejorable la gestión de esta crisis y si la gestión de esta crisis al final no deja de ser la consecuencia de un problema estructural que es el adelgazamiento de lo público frente a la gestión privada, sobre todo cuando tratamos de un sector tan vulnerable como es el de nuestros mayores. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señora Neira. Procedemos xa á votación desta moción. Votos a favor.
Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada. Moitas grazas pola súa presenza na tribuna. Facemos xa un receso e retomamos a sesión ás 16 horas en punto, se lles parece. Moitas grazas.